admirable en los cielos y el amor de su Espíritu Santo. Por su gracia yo soy hombre nuevo y de gozo se llena mi canto. De su imán soy un reflejo que me lleva por siempre en victoria y me ha hecho cabecino cola. Hello. A mí non se me pode retar, tíos. Preguntelles aquí a xente da Coga que tema querían para empezar e dixeronme Juan Luis Guerra. Adelante. No te mortifiques, que yo le envío mis avispas pa' que lo piquen, é verdad. Vanme mutear o vídeo, xa estou vendo. Pola tontería. Imos a parar isto. Bueno, que? Quen anda aí? A ver, que solo vexo por aí 9 no chat. Que está pasando? A que andades? Hai fútbol hoxe ou que? Quen está aí? Pasanchiño, ti non fallas, hostia, menos mal. Sí, señor. Pois nada, por aquí andamos un día máis, reventado. Mirade que ollos teño de traballar de noite e de non dormir un carallo. Estou malladísimos. E o peor de todo que hoxe, outra vez, dende as 11 da noite ata as 7 da mañá. Isto hai que baixarlle o ritmo, Imos parar o audio porque, inda que estamos poucos, polo de pronto, quería comentar un par de detalles de cousas que pasaron estes días. Imos a facer un pouco de tempo antes de meter a xente da Coga que os teño na outra habitación e darlle un botón e aparecen. Pero imos a deixar pasar un chisquiño de tempo mentras vai entrando a xente, porque hoxe quería comentar que se cumplen 3 semanas dende que comezou esta canle e eu non sei os que vires por aquí a Cotío, pero polo menos a min pasa, me queda a sensación de que levo aquí a hostia de tempo, que pasaron un mogollón de historias, que fixemos a de Cristo, que si Viña Rock, que si EZR, que se Batosai, que si veo cousas, Eurovisión, Galegovisión, pero a que me adiquei as 3 últimas semanas da miña vida? Porque eu teño un traballo, un grupo de música aparte, non sei como coño estou facendo isto. Voulle ter que baixar, Voulle ter que baixar porque senón vou petar. Pero bueno, xa lle baixaremos cando morramos. Quería comentarvos unha historia que me ten aí un pouco preocupado. E é que eu sabedes que son un tío que me debo aí a peña do chat, porque ao final se non estades vos non pinto nada aquí. E outro día vos pedistedes moi forte que fixéramos unhas alertas ou que fixéramos unhas iconas de Antonio, que para os que estades aquí habitualmente, verdad, Anxo? Sabedes quen é Antonio. Antonio non fai falta dicir moito máis. Antonio é un tipo que participou no Galegovisión, que o primeiro día estiven a piques de descalificalo en 3 segundos porque non entendín a ironía da súa letra. Bueno, non é que non a entendera, que non lle dei oportunidade aos 3 segundos me lo cargué. Despois a xente fíxome rectificar, pero eu sabía que internamente a miña cabeza estaba dicíndome que había algo raro aí. Eu sabía que había algo raro aí. Entón, vou poñer música de equipo de investigación, vale? Porque deixades ahora a sintonía. O que pasa con Antonio vouche contar. Vouche contar que pasa con Antonio. Mirade. Púxeme a investigar. Tirei de contactos, de casualidade, chegou a min, igual está polo chat, non sei. Chegou a min, non vou dicir nomes, nin fai falla, pero chegou a min unha persoa que, bueno, estivo en algún proxecto de algún xeito. Tivo certo contacto con Antonio, non? Que tal, Chan? Sí, temos que falar de Antonio. É que, isto sábeme mal, pero non imos poder facer alarmas de Antonio nin hostias. Vou vos ensinar algo que despois de facer moitas pesquisas atopei, e eu parto da base de que cada un pode traballar no que queira, vale? Pero na miña canle tamén as alertas van ser as que eu queira. E amigos e amigas, non imos facer unha alerta dun guardia civil. Lo siento muchísimo, pero vai ser que non. Sinto moito, podedesme abuchear, podedes dicirme que son un dictador, podedes dicirme que... Podedes dicirme que non respecto a simboloxía española, pero na miña canle non imos ter unha alerta dunha persoa que pertence ás forzas
seguridade do Estado. espero que me comprendades e que me apoyedes nesto, non? Mira, Xan. Tampouco lle pidas guillotina, Anxo, porque tampouco quero ir preso, sabes? Pero, joder, non sería moi lóxico, non? Que eu tendo no disco novo unha canción falando do bo trato da policía, poñer aquí unhas alarmas e que saia Antonio. Sí, estiven investigando o tema e... viches a camiseta ahora, queres que che amplíe un poquinho máis? A ver, o tema é que non leva camisetas en máis. É que Antonio, según eu sei, según chegou a min, adícase pois a iso, a ser policía. Entón, pois, sentímolo moito, tiven que facer este traballo porque eu cheirábame, eu sabía que o primer día cando me carguei a Antonio algo raro había. Que, por certo, se está no chat, quen collóns me pasou a canción de Antonio? Pero vos non pasades un puto filtro de que me metedes aquí, joder. Vos imaginadevos que me metedes a troleada, porque outro día casi dixan, sí, claro, de pixama non a pregará. Bueno, podría ser, igual era dun primo. Pero, joder, hai que pasar uns filtros. Se me pasades cancións, peña, eu, joder, non podo investigar a vida de 60 bandas. Non me metades un puto madero aquí. Porque vos imaginadevos outro día pola troleada, porque competí contra a Rebelión, pero outro día pola troleada Antonio estivo a piques de pasar. Vos imaginadevos que chega a final de Galegovisión Tanxugueiras contra Antonio. Hostia, tíos, hostias. Por favor, por favor. Eso, que apareza aí o que me mandou Antonio. Vou no buscar, porque eu teño todas as mensaxes. Alguén me mandou Antonio. Eu emprego camis de primos. Bueno, eu solo coa foto, esa foto quiteina dun videoclip. Mirade, non me quero meter máis con Antonio, pero hai cousas moi raras. Eu esta mañán estiven investigando, volvolos poñer a sintonía aquí. Esta non é esta. La mafia del croissant. Esta mañán estiven investigando super a fondo, cheguei a un videoclip que fixo aí na pandemia e que bueno, que lle daba as grazas aos policías, aos bombeiros, ás enfermeiras e demais por, bueno, xa sabedes, o rollo este da xente que salía a aplaudir a Mancio polas ventanas, non? Entón esa captura quitei nada aí, pero investiguei máis alá, sí. É policía, é Guardia Civil. Entón, Antonio, a tomar por culo. Di Miguel Fieiro, libertad para Antonio, porreros punkis do carallo. Miguel, non hai huevos, te reto a que te poñas unha alarma que salga Antonio meneando o peito así e con unha foto de España por detrás, cando che fagan unha sub. Hai huevos ou non hai huevos? Por certo, seguidei a Miguel, que non nos sigades, que fai uns directos moi guais. E bueno, imos ao que imos, porque hoxe eu tamén traballo de noite, non nos imos poder quedar demasiado, e teño aquí a dous compas pechados nunha habitación. Sabedes que hoxe temos convidados, e son unha banda nova, porque eu prometimos ao principio de todo que joder, que non quería traer solamente a bandas que xa levan rompendo os huevos a hostia de tempo, como puido ser ZR ou tal. Di Miguel, non me deixa cambiar a alerta, Xan. Vale. Xa, escaqueaches. Pois iso, que joder, que quero traer ese tipo de bandas, pero tamén me molaba moito traer bandas que estén comezando, que teñan poucas cancións, que estén empezando a dar os primeiros bolos, porque é moi interesante, porque eu vivín eso, os que somos músicos vivimos eso, e está guai coñecelo, que vexades a dificultade, que igual chegan agora e me din que vai todo sobrado, non? Pero que vexades a dificultade de que conleva ter unha banda desde os principios cando non tes nin recursos nin nada. Así que pido vos aí un aplauso forte para a Couga, para Gabri e para Carlos. Que tal, mozos? Hola. Como estamos? Que tal? Escoítase, todo ben? Escoítase perfeito. A ver, que nos diga aí... Espera, que vos dar un aplauso virtual, ok? Porque os do chat hoxe están moi cansados. Isto vos non nos coitades, pero está vendo un aplauso, vale? Din que todo bon e saludan vos por aí. Que tal, chavales? Din Don Fer, foi falar onte de bala na Resistencia e aconteceu o que aconteceu. E onte falaron de bala na Resistencia? Bueno, que tal, Carlos, que tal, Gabri, como estades? Estades nerviosos, non estades nerviosos? A peña ponse nerviosa por entrar aquí, ou non entendo, se estamos en familia, tíos. Eu por rato tranquilo. De momento ben. Bueno. Gabri está curtido xa tamén, así que... Bueno, é verdade, que ti xa as redes as tes dominadas, non? Unha cousa bárbara, si o. Gabri hoxe ten un problema aí que está cos datos do móvil porque non lle vai a fibra.
Onte tivemos problemas, non sei quen nos comentou por aí que estaba jodido con R tamén. Ti non terás R, non? Non, teño Lowy, pero creo que é un problema aquí do router ou algo, pero bueno. Sabes o peor de todo? A boa compañía, R fatal. Tiven moi malas experiencias con R. Creo que o 95% das persoas que estiveron con R tiveron malas experiencias. Eu traballei anos en R. non me digas nada. Ese vinconte. non me digas nada. Que che iba a comentar, o que vos ia a comentar? Bueno, Gabri, vexo que cando falas a túa boca móvese 3 segundos despois, pero, bueno, a peña xa se imagina que todo vai ben. Onde estades, por certo, cada un de vos agora mesmo? Eu en Pontevedra. Pontevedra? Eu en Santiago. Santiago, a la buena vida. Pero vos sodes de preto de Vigo, non? Dun pobo por ali, ou como é? Sí, de Pazos de Borbén somos. Ao lado de Redondela, Pontareas. Ah, amigo. Vale. Joder, pero que pasa por esa zona en Ponteareas? Indo comentaba onte que levantas unha pedra salen 15 bandas, tío. Sobre todo de rap ali. É unha locura. Dela flipas. E ainda moito máis, diría eu, Joder, pois increíble. Pois nada, estiven antes, bueno, non sei se viste, vou empezar xa así a ferrete con tema musical, porque, bueno, vos estabades por disco, non sei se escoitaba desa música do principio, pero puxen un par de temas de entrada e foron con intención, xa para a primeira pregunta. Esperade que se suscribiu alguén por aí, no, un novo seguidor, que Correbeco, grazas e benvido, que coñecedes o que? Sí, coñezo, é de Marín, é amigo meu. Moi ben, pois benvido. Psicólogo, de feito. Sí, hostia, pois igual que Correbeco teñote que meter aquí así un par de veces. Un día temos que facer un programiña de música e saúde mental. Eso molaríame. O que pasa que, como isto ten un tono, como os do chat están todo puto día de coña, non sei ata que punto nos podemos meter en eso, pero estaría guai. Dicho teu colega, non digas que son de Marín, que iso é unha vergoña. Non, carallo. Porque é unha vergoña ser de Marín. Bueno, pois mirade, cando entrou o stream, busquei aí un par de temas antes de pincharvos a vos, e metín dúas cousas que a min me lembran o que facedes. Salvando distancias, porque cada un ten os seus estilos distintos e tal, vos sodes máis melódicos, de feito, en certas partes, pero igual nin vos sonan, non o sei. Pero pinchei a Tuxé Amoré e a La Disputé. Non sei si coñecedes ou son referencia. Coñecemos. Todo, non? Sí, dínolo moito, moito. Pero non, é curioso porque ninguén do grupo escoita Tuxé Amoré nin La Disputa. O sea, sí que coñecía míticas cancións, Andrea, King, para esas cancións míticas, pero nunca foi un grupo de referencia ni moito menos. O sea, é moi curioso que varias persoas nos dixeron iso, e dixemos, ostras, pois bueno, ás veces péganse cousas que non sabes nin que son, que escoitaches por aí e que tal, ou igual é casualidade. Eu penso que é máis que nada a túa voz, polo rollo de ese tipo de voz berrada e tal, sabes, que ten moita... Pode ser. Hai unha banda... Hai cadrou polos temas que sacamos, que estes temas concretamente berrámolos así, pero outras cancións que tocamos en directo van con outro tipo de técnicas vocais, é dicir, son máis vastas. Non te avergonces de eso, que a mí me flipa. A peña que berra, eu son o primeiro que berro, o sea, eso... No, me vergonzo, pero digo que variamos moito, entonces en cada canción usamos técnica, o que nos peta un pouco. Entonces, por eso, se uso estas dúas cancións, sí que teñen unha sonoridade, sí que é verdade, que cando me dixeron, dixen, ostras, pois sí que hai aí semellanzas. Porque vos facedes un contraste, porque ti, Carlos, cantas melódico e cantas de puta madre, por certo, faz todo melódico, e aparte sorprendeume moito, que creo que yo dixen un día a Gabri fai un tempo, por Instagram, que me sorprenderon moito as melodías de voz que facedes, son moi bonitas, tío. Hai máis traballo leva Gabriel, a verdade, hai que darlle mérito a él. Bueno, pero ti cántalas, joder. As líneas melódicas. Sí, hombre, sí. Eu fajo e logo el dalle o toque guai, sabes? O sea, que montade unha idea, el de pura e fai unha maravilla, porque eu estou super contento, plan. Montades un tándem. Se non veríamos, se non nos gustas. Claro. Pois, joder, a mestura mola, e aparte despois hai outra cosa que me sorprendeu, inda que estes grupos dos que falábamos antes tamén o fan. Hai outro grupo, non sei onde son, tío, son españois, pero non sei se son de Madrid, que se chaman Viva Belgrado, non sei se os controlades. Eu vinos... Pois tamén as voces van por aí. A ver, é que é un rollo particular, non? Porque son voces que aparte do berro en sí, a min hai que coller ese punto. Eu son moi fan de Viva Belgrado, por exemplo, pero é un rollo que está sempre na liña do desafinado. Está como un cuartiño de tono un poquinho por riba sempre, pero está feito a propósito, que dicir, é así. É como se lle dis a Grande Amore
estás desafinando, no, ya lo sé, pero que quero facer así. E esa tensión que xera, a mí mólame, pero a vos, a que vos di a peña de, porque eu sei o que é cantar gutural e que che veña o mítico colega reggaetonero e que che diga, estás enfadado, por que berras? Sí, o mítico de está ben a canción, pero se non berrases estaría moito mellor. Claro, é que está guai ata que berras, tío. Iso sí que joda a canción, tal, como, bueno, entiendo Hostia, que pues vaya colegas tes tamén. Porque no, colegas non son colegas, familia sobre todo, que son, sabes, claro, outro rollo, claro. choca moito máis. Pero bueno, Iso que coller falamos o punto. Como sempre de que, en plan, falta moito de apertura do oído da xente, de que se acostume a iso, porque ao final acostumarse, o sea, moita xente que ao principio nos dicía que non lle molaba, e a medida que vai adaptando o oído, agora sí que di, bueno, pois xa vou collendo gustillo, sabes? Con iso. Eso, mira, eu con ese tipo de músicas, a ver, que vos non facedes música extrema ni moito menos, porque vos mesturades pop, punk, hardcore, rozades o metal en algún momento, inda que as guitarras non son moi metal porque son bastante limpas, pero tocades varios paus. Pero eso é como cando bebes a túa primeira cervexa, cando eres un cativo. A primeira amarga, a segunda amarga, a terceira amarga, o cuarto día botellón. Pois eso é así, máis ou menos, non? Funciona así. E despois, joder, claro que os oídos se fan, ou é que a xente a primeira vez que escoitou a un tío facendo trap con autotune entrou a primeira vez, non, a ni Dios entrou a primeira vez, que pasa que a base de pum, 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 ahora todo o mundo está co trap, pero bueno, eu a xente que tal, que opina así, digo, vai ao reso 4 días, vas ali, escoitas aquelo, cando volvas xa che mola todo eso. É así. Entón, outra cosa o que vos iba a comentar, as guitarras falas todas ti, Carlos? Non? Aí mezclamos tamén. O sea, cambiades o a idea. instrumento. E dos temas en directo que toca Gabri, por exemplo. Sí. Hostia, cando el toca ti paras de tocar ou solo cantas? Canto. Pues Estamos aí en switch de, o sea, xa que micrófono. nada de dúas guitarras nunca, sempre unha guitarra baixo de batería, un canta e o que toca a guitarra non canta, digo, bueno, ou canta pero menos. Tamén, sí, exacto. Bueno, menos non, porque Carlos cando toca a guitarra canta Cristo tamén. Xa. O problema son eu, que a mí sí que me custa máis berrar e tocar a vez, porque normalmente as liñas melódicas van moi descuadradas dos compases e cústame a Cristo. Claro. Entón, ás veces intento non experimentar moito en directo, logo veñome arriba, experimento, e así salen as cancións como saen en directo. Pero, bueno, joder, ¿no? todo é pulir, porque aparte o que diste de que cando cantas unha liña melódica moi pegada aos acordes é relativamente sinxelo non ir coa música, pero cando estás rapeando ou facendo voces extremas ou tal, hai que centrarse nas dúas cosas, son dous instrumentos que van por separado ao final. Entón, dinos, Anxo, aí é o mesmo comentario de que mola a vuestra música, pero por que cantáis en gallego? Bueno, xa, pero é que eu eso xa ni nos considero, Anxo. O sea, que esa peña gulag e a toma por culo. Por que cantas en tu idioma? Pois non sei, tío. Sí, é así, tíos. Outro nivel, ¿no? Sí, porque, bueno, eu non sei no círculo no que vos movedes vos, pero verédelo progresivamente a medida que vayades facendo entrevistas. Hai unha pregunta estrela. Hai dúas preguntas estrela, que son como nacéstedes, que eu non la penso facer, e hai outra que porque cantades en galego, que tampouco la vou facer porque ides acabar... Claro, que ides acabar a toco de eso. Está claro. Vale, teño unha pregunta, porque teño así dúbidas anotadas na memoria. E isto sí que é un pouco das orixes, pero con intención. A Couga, para min, lémbrame a un disco que pertence a unha banda, e penso que o músico dese disco, o baixista dese disco está no chat. Penso. Anxo, estabas ti, que tal, Patri? Anxo, estabas ti en a Couga de Machina? A ver se nos comenta. Pregunto vos a vos, ten algo que ver ese disco de Machina ou foi casual? No, non ten nada que ver. Ten que ver o grupo, indirectamente, porque, joder, Machina para nós é unha referencia a nivel como persoas que escoitamos música en galego deste xénero. Creo que na sonoridade pois notase esa referencia, porque para nós nos gusta moito ese rollo melódico, cos berros tal, pero casualmente o nome non ten nada que ver con iso. Hostia, que casual. Pois eu apostaría que sí, tío. Cando vos escoitei a primeira vez escoitei o de Couga, dixen, isto vai por Machina. Vai por Machina. É como si un grupo agora se chama Eles Comen Todo. Digo, vai por nada, sabes? Pois aí tedes o Anxo, ese que grabou ese disco de Machina. Grande. Que Machina, o sea, referencia total para nos.
Claro, eu penso que prácticamente... Sí, non? Anótase, tamén se nota nas melodías de voz vosas. Eles son máis bestias que vos, no que teñen guitarras moito máis distorsionadas, e quizáis teñen menos melodía e son máis viscerais, pero sí que se vos nota a intención. Eu tamén o notei por eso, que joder, cando vin o nome do grupo dixen, hostia, ten que ser por iso, tío. O sea que non, fui casual. Pois escoitar ese disco. Dime. De feito, saiu o nome dun xeito moi aleatorio, porque, bueno, xa contaramos, pero fixemos unha enquisa, nós estábamos barallando un montón de nomes. E nos queríamos algo curto, impactante, que sonase a galego, pero que non fose unha gallegueirada tampouco, sabes? Entón, tiñamos... Morriña. Claro. Entón, tiñamos dúas opcións que a verdad que son bastante gallegueiras en si mesmas, que eran Esmorga e Couga, non? Que eran, bueno, naquele momento parecían boas ideas. Boa elección, No, o sea, a Couga sí, pero Esmorga non. E fixemos unha enquisa en Instagram. E a enquisa gañou unha Esmorga por un 51%. E dixemos, non nos mola, tomar polo cu, a Couga. E quedou a Couga, pero gañar gañou... Gran elección, tío, porque os grupos cando montamos grupos así de rapaces e tal, non pensamos unha merda neso. E despois, se medras un poquiño, daste conta que xera moitos problemas. Porque se vos chegades a chamar Esmorga, ibades pelexar eternamente en Google coa Esmorga. Chamarse... Estamos agora coa Asociación Galega de Consumidores e Usuarios. Ah, sí? Que tamén se chama Couga. Bueno, pero eso sí de los pisar en un ano. Olvídate, non é o mesmo, non é o mesmo. Eso sí pisadelos nun ano, sen problema. Estánnos poñendo palabras moi bonitas no chat. Morriña, Bolboreta, Orballo, California. xa vedes que temos aí peña moi irónica e tal. Pois, joder, entón, aquí, bueno, agora mesmo Carlos non se che ve a camiseta, pero vincha antes que quedamos un segundo para colocar as cámaras, levas unha camiseta de Nao. Entón, as referencias galegas máis ou menos teño as claras. Supoño que Nao Machina. E por fora tedes algunha outra referencia ou simplemente vos xuntades para tocar e a tomar por saco? Creo que vamos a lo loco, a tocar e ao que saia, pero... A ver, influencias, inda que non queiras metelas, sempre as tes. O sea, é imposible non estar influenciado e compoñer ter cousas que escuitas, é imposible. Pero nós non tiramos nunca por unha línea nin nada, en plan, nós vamos ao local, traemos ideas e despois no local, entre todos, machacamos. Apetece-nos facer isto, bomba, apetece-nos facer o outro. Xa, o que saia, non cerramos a nada. Non colledes unha estrutura dunha canción e dicides imos a facer algo similar. Xa. E onde ensaiades, por certo? Ui, eu non escoito agora? Os de Borbén, a min, escoitas? Agora sí. Preguntábamos que onde ensaiades vos? Borbén. Hostia, tío, córtaseme. A ver, fala ti, Gabri, a ver si... Eu non estou escoitando a Gabri agora. Se me quedou conxelado. Temos problemas de conexión. Supoño que o chat, se non nos escoito eu, o chat tampouco vai escoitar. Gabri, tes que mover aí o cable do micro, que creo que che está... Algo hai por aí. Carlos? Carlos sí. Vale. A ver, Gabri, fala aí. Hola, ¿qué tal? Bos días. Sí, vale. Vas con un retardo de imaxe de la hostia, pero bueno, sen problema, que o importante é escoitarvos, non tal. La tuve, el puto Fernando de la TVG. Non ten micro, el internet, macho. Non me quentes, non me quentes, que non me quero meter en tinglado. Que che poñan un micro aí, joder, un de galloso desto te amarrar así, joder. Ou que? Ojalá. Algo de enchufiño atrás. No, aquí enchufes non hai, non. Dinos que corre Beco, interludio patrocinado por R, sí, bueno. Os de R están levando todas as putas hostias e ao final non é R, sabes? Pero bueno. No, esta vez non é. Están levando a todos. Pois o que estiven, joder, documentarme con vos foi super sinxelo, porque tedes dúas cancións subidas. O sea, grupo máis fresco é imposible, pero canto tempo levades xuntos de facer cousas? Máis alá do que gravarades? Muitísimo tempo. Xuntos facendo tonterías ou pensando de facer cousas, igual dende 2014. Sí, hostia, pois cousas. Só desde cocción lenta, non? Claro, no, porque estivemos con outro grupo antes. É dicir, fixéramos un grupo que queríamos facer un grupo de música rollo metalcore moderno, tal, non sei que. Incorporamos un guitarrista que nos influenciou moito para facer hardcore. Quixo facer un tributo a Your Demais. Ao final fomos un tributo a Your Demais.
Nada, quedou niso, e sempre nos quedou esa espiña cravada de querer facer un grupo de noso en galego, claro. Entón iso foi como esa conción lenta, pouco a pouco, de temos que facer isto, e tiveron que pasar un monte de anos para que, non sei, en 2018, 19, empezase a ver ese fervello de quedar un día, facer algo, pum pum, pouco a pouco, e os anos fortes, que casualmente foron os da pandemia, rollo. Claro. 2020, 2021, cando nos puxemos máis en serio. Aí tivestes tempo para darlle, non? Sí, sobre todo para quentarlles a cabeza, mandarlle 700 ideas e notas de audio por WhatsApp, e dai, pois, algunha foi saindo e tal. Sí, porque custa xuntarse, non sei vos se vivides preto ou non, pero a min cada día custame máis quedar para ensayar xa directamente, xa non digo outras cousas, pero quedar para ensayar. Inda hoxe pola mañán falaba aí con Carlos con cousas, dixenlle, tío, a semana que ven podes ensayar non sei que tal, e mandoume un planning de movidas que ten que facer, mandoume unha foto. Carlos, se estás por aí, me cago en Dios, tío, vai alixerando que... Sí, no, o que pasa é que ao final, pois, nós temos aí uns festivais no verán e temos que pegarémonos ao atracón como se poda, pero bueno, é o que hai, porque vos me diredes, vos o de estudiantes ocurrela, supoño, como a calquera de nós. Manter un grupo e un traballo ou estudar é fodido, non? Hai que manter un grupo fodido sempre, o sea, ter moitas ganas sempre, e iso que se tes cousas que facer, tes tempo libre, xe ten que apetecer, sabes? Moito. Tes que ser jodido manter iso. Sí, joder. Ganas. É que tes que hipotecar media vida ao final, porque tes Carlos ten o peor aínda, que el ten 2 grupos, non ten un só. Tamén che digo. Sí. Hai que ter ganas, Tes dous grupos, cal é outro grupo? Porque aí estou indocumentado de todo. Fai spam. Outro é Sete Cuncas, pero xa está rodado, Sóame. Pero eso son covers, non? Sí, facemos covers, o sea, temos temas propios, e despois facemos covers así, é rollo Ro Bravú, o sea, herdeiros, ese rollito. Xa. Xa está rodado, que facemos 10 anos este ano, así que xa ten tempo. Xa, canto máis, hostia, están saindo trapos sucios da noite de Eurovisión que tiven que borrar o vídeo, porque están poñendo aí, desde que apoia al Estado español está on fire el cousitas, poñen aí, porque o Carlos outro día, tío, estábamos aquí de carallada con un colega aquí bebendo cervexas vendo Eurovisión. E o Carlos quentouse, tío, colleu e dixo, pois vou pa tua casa, e arrancou e apareceume aquí, sabes? Porque el vive na Coruña, eu vivo en Cecebre, está 25 minutos, media hora. E apareceume aquí. E apareceume super españolista aquí, tío, que Chanel, que non sei que non sei cuánto. E eu, claro, eu non teño ni puta idea de Eurovisión. Pero tipo, que España non sei que, e dixenlle, Carlos, teño que eliminar o puto vídeo, tío, porque non volvemos tocar nun festival en Galicia, sabes? E a xente non entende a tua ironía. Entón, mira, xa están aí no chat criticándonos a movida. Ironía. O chaval... Chanel é unha raíña, joder. No, se eu contra Chanel non teño nada. O que pasa é que o home faltoulle picar a bandeira, entendes? Faltoulle sacar unha pulserita co rollo. Eu contra Chanel cero problema. De feito, é que eu vin Eurovisión como se non vira, tío. Non sabes, non ni me va ni me viene demasiado. Fíxome gracia das Tanxos, joder, pero xa logo despois tal. Dio Anxo aí guillotina para o cousas. Dillo, cando veña dillo, que veu chisposísimo, cabrón. Sabes, o cabrón eu vía a sonrisilla de estou de broma, pero claro, a peña que estaba do outro lado, tío, e ese día pasaron polo directo 160 e pico persoas. E eu dándolle patadas por debaixo da mesa, en plan, Carlos. Bueno, pois... Sí, bueno, se chega a gañar, eu penso que me baila o himno aquí, xa, tal como estaba o cabronazo. Molaba, como os de Ucraína, que van en alto. Hostia, os pavos esos... Eu escoitei a canción sen meterme a merdas políticas tal, e moloume mogollón de primeiras antes do festival, pero despois estiveron aí facendo certos saudos nazis, non sei que, é que evitei ler moita merda de Eurovisión porque xa vos digo que non estaba moi futbolero o Twitter con Eurovisión, pero que eran vídeos nazis ou algo así, non? A ver, non é que vídeos nazis, é que a xente, pois, a ver, é que é complicado, porque ao sair, pois, fixeron certos xestos que se asemellan moitos os que fai o Batallón Azov, tal, e dixeron que iban a vendelo, bueno, subastalo, puxalo o premio para doar o diñeiro ao exército ucraíno, e sabemos, pois, as conexións que hai por aí, tal, e, bueno, eso. Esas cousiñas. Xa, é que eu... Cosas nazis. Eu antes de ver o programa xa dixen aquí, mirad, eu non me vou meter en merdas políticas, tío, porque se teño que poñerme aquí, aparte de estudiar de música, de estudiar de rollos políticos de cada país, paso. Mirad unha cousa, acábame de chegar unha mensaxe. A ver se se dá visto, porque me pongo cousas. Let's go, non se ve unha puta mierda, que teño foco diante, ponme, let's go, a ver se chego a sair de currar, o sea, que está vindo por aquí, estou poniendo, estamos rajando de ti, cabrón. O sea, que cando veña
chat reventado. Empezade a poñer cousas, facha, cancelado, F, poñedelle aí, vale. Matadeo. Cando salude, según salude, vai molar. Espera, vou borrar o mensaxe para que non o vexa. Espera. Fascista. Anular. Chat, según entro cousas, saúde, empezade a chamar fascista e todo o que vos dé a gana. Sí. Mola. Está guai. Mira, estiven escoitando pues, o que vos dicía antes, que me foi moi fácil documentarme musicalmente porque tedes dous temas, non? Joder, moloume o tema das temáticas, dos temas, porque parece que aquí temos dúas vertentes, polo xeral, que é así a música máis verbeneira, non? Rollo, bueno, Ortiga, Nuno e toda esta peña que está de puta madre. E despois está a música máis combativa e a música, pois iso, nauta, non? Pero parece que ás veces nos costa, falar do que nos raya na nosa vida ou de tal. E a mellor me equivoco, pero escoitando as letras penso que unha delas fala do que medrar dende cativo a maior e as cousas que perdes e tal, non? E outra das letras tamén era un pouco rollo preocupación polo futuro da xente nova e demais. Entón, joder, moloume que tocarades por aí. É a vosa intención? O sea, tocar ese tipo de temas ou estades abertos ao que veña? A ver, abertos estamos, pero as cancións que hai enriba da mesa, eu, que me corrixe Carlos, se me trabuco, pero creo que todas falan de cousas cotiás, cousas que nos pode acontecer a calquera persoa da nosa idade, da nosa xeración, tendo amor, a frustración individual, frustración colectiva, preocupación polo político, preocupación polo social, en distintas temáticas, distintas formas, pero todos son preocupacións dende a nosa prisma xeracional, creo. Todas, non? Sí, ¿no? Sí, e aparte, joder, que a ver, ti cando faz música intentas un pouco, polo menos eu, aí cada quen igual. A ver, a xente que use simplemente para si mesmo, pero eu sempre digo que eu non fago música só para si mesmo, porque se non faría na miña casa, gravaría con móvil e xa está. Si perdo media vida en gravala nun disco, é para a xente, non é para min. Joder, está guai. Que sí, que é verdade que a xente conecta con temas políticos, que a xente conecta pois con nos vamos de fiesta, pero que a xente tamén conecta moitísimo con, joder, estou fodido, que vou facer da miña vida, tío, e iso moloume. As dúas letras me molaron. Carlos, ti tocas aí nas letras ou tamén... Nada, tamén Gabri. Hostia, estás explotado, colega. Estás explotado. No, joder, aí sí que cero. No, a ver, bueno, minto. O sea, na última canción que temos feita, sí, hai parte da letra que fixeches ti. Joder, a de esta, de Cordobaleiro. Hai unha boa parte que fixeches ti. Escribir letras que me parece unha hostia, o sea, parece o máis complicado que hai. Escribir unha letra, o sea, escribir unha letra escribe a calquera. O carallo escribe unha letra boa, a mí me parece unha hostia. Esa idea de que unha idea e despois cada un que acolla como el queira. Por iso non me mola tampouco moito explicar as letras e iso. Porque despois joder a canción a outra persona, porque canta dunha maneira e dixe, non é así, desta maneira. Sí, tío, claro. porque aparte a música é como a Biblia, ten múltiples interpretacións. Está guai que viva na cabeza de outra xente de xeitos distintos a como a concebiches, eso mola. Me parece má hostia iso. Moitísimo. Aparte o que máis mola de facer música, por menos para min, xa non é a idea desa de pensar que faz música ou que o autor intenta facer que alguén empatice coa súa historia, sino que ti sexas como a ponte para que consiga entenderse a si mesmo, sabes? Por isto, conxelouseme. Sí, pero escoitámoste. Penso. Que he hecho unha cara de puta madre, Hai que pagar internet, conxelouseme. pero estamos escoitando, A ver. Guapísimo. Se queres sal da chamada... Escoitámoste, Gabri. Ti ollenos a nos? Vai ser que non. Hola, Gabri. Sí, 1, 2, probando. Temos problemas técnicos. Joder, ti sí que tes razón, Carlos, tío, que o tío da TVG é o que máis problemas ten. Ti eu aquí de puta madre. Mira, imos ler, mentras Gabri recupera aí. Gabri, se nos escoitas, aí está de volta. Volveu. Bueno, volveu un microsegundo. Se nos escoitas e queres sal da chamada, volve a entrar. Vais a descuadrar toda a cámara, pero despois colocámola. Imos ler o chat, mentres tanto. Dixan, xa me soaba a min a cara, xa, non, si o rapaz está en historias da TVG, non, Carlos, tamén en Twitch, non sabe cando en vez no Twitch da CRTVG? De feito, unas de Eurovisión, estas creo que estivo. Sí, mira, pois agora que non nos escoita, tío, a competencia, o sea que... Si hola. Que tal, Gabri? Non se me escoita. Sí. Se me ve, eu creo que non, non? Verseche parado, tío. Altísimo, escuito, me cago en Dios. Sí, agora estás moi alto, tío. E agora temos retorno. Non vos escoita vos, Estou vos escoitando polo directo de Twitch
Pois eso vai ser imposible. Bueno, non escuto nada. Vai ser imposible porque vas con delay. Mira, fai unha cousa, sal da chamada e volve a entrar. Vale. Vais a descadrar a cámara, vale, perfecto. Carlos, quedámonos tío e lemos o chat un pouco mentres tanto porque me están poñendo aí. Moito Carlos, pero fuiches tío que puxo un guardia civil a cantar no stream. Sí, agora que estamos aquí 20 e tantas persoas, os que estiveste de sonte, vou vos dicir rapidamente, mentras Gabri reconecta, que non imos facer alarmas de Antonio porque descubrimos esta movida, tíos. Antonio es guardia civil. Non quero comentar máis esta historia, vale? Volvemos a entrevista. Gabri, estás de volta ou que? Agora vemos te igual. Escoitas? Escoitaseme? Sí. Veña, perfecto. Non sei que pasou. Nada, a mítica solución de reiniciar todo. Eso non hai problema. Ainda non chegou o Carlos, non? Estou mirando aquí o chat, non sei nos vai a escapar chamarlle facha. Di Gabri Fuentes, que desastre, joder, estás en todos os lados, tío. Pues, chaval, impresionante, que pasou. E voulle facer unha pregunta a Carlos, porque, como vos dicía, estiven escoitando e tal. Fixeime nas guitarras a nivel de son, e fixeime que usas pouquísima distorsión. Son guitarras case limpas para ser cancións, joder, que teñen partes hardcore, prácticamente. Eso foi elección ou foi elección na producción ou é que che mola así, sen máis? É que nós, intentamos iso de facer moito melódico, entón eu meter moito de distorsión ás guitarras porque tampouco quero como aparte moitos temas que son un rollo máis acordes, entón como que se metes moita distorsión non que apaga moito o acorde, non se nota tan limpio, tan bonito, entón non sei. Depende do tema, o sea, en directo, a ver, que en directo xa outra cousa. Xa. Son temas máis duros, nos breakdowns así, sí que xa lle meto máis tralla. Sí. Xa acordes limpios e... De feito non é fácil soar contundente con guitarras tan crunch. Pero de feito iso, en plan, guitarras agudas así, que son limpias, con pouco de distorsión, máis ou menos é o que estive últimamente nos temas. Estudio en directo xa outra cousa, pero en estudio vai por ese camiño, máis ou menos. Sí, bueno, ao final é o que usan moitas bandas do estilo, incluso, joder, penso en bandas que non cantan como Tundra, pero usan guitarras tamén así bastante limpiñas e tal, son dúas guitarras, unha mete un poquinho máis de distorsión, outro non, pero bueno, está guapo o tema de esa mezcla, non? De ter a Gabri aí berrando como un animal, ti tocando cunha guitarra con acordes super bonitos e super limpos, tío, é unha mestura que a min volou má cabeza, está guapa, está moi guapa. Quería vos preguntar tamén, bueno, a típica pregunta de entrevista estándar de que vai pasar, que tedes preparado próximamente, se tedes bolos, se estades parados para compoñer, se queredes gravar un disco, imos falar un pouco da banda así en xeral. Entón, este verán tedes preparado tocar ou ides estar parados? Se nos deixen, nos tocamos onde nos digan. Xa, esa é a mítica. É que está jodida a cousa, tío. Este ano... Moi jodido. Este ano concretamente é un ano terrible porque primeiro, as salas de concertos están saturadas porque tiveron 2 anos de paraos e teñen unhas listas de espera que non son ni medio normais. O sea, nos intentamos baixar a Vigo a Rebullón, creo que falei con eles antes de tocar a Malatesta, que presentamos o disco en febreiro e non tiñan datas hasta novembro ou así, que na puta vida, sabes? O sea, unha cousa que che digan un par de meses, outra cousa que che digan 8, que eu que sei, en novembro igual estamos mortos. E despois, por outra banda, os festivais, o que lles está pasando tamén é que teñen comprometidas as bandas dende hai 2 anos. Entón, non hai oco. Claro. Si, a verdade que non escollemos o mellor momento para gromar, non digamos aí moito ollo. Pero eu non sei, eso case depende, porque mira, joder, a ver, si, os que levamos un pouco máis de tempo, xa fixemos moito bar e moita tal no seu momento, pois estamos un pouco fodidos, pero igual a ver como explico isto. Eu sempre penso que as bandas novas non teñen que correr en exceso, porque eu cometín eses erros nesta banda que teño agora e noutras. Cometín eses erros de querer xa estar en palcos moi grandes antes de ter grandes cancións. Non estou dicindo que as vosas non señan, pero tedes 2 en internet, sabes? Entón, como que é complicado que ao final un festival ou un evento grande aposte por un grupo que só ten 2 cancións. Entón, ao mellor podedes aproveitar esta época de que estamos jodidísimos para medrar como banda a nivel compositivo e darnos música que é o que queremos ao final. Iso dende logo, sí. A ver,
dicir, non, Gabri, en plan, a ver, non somos aquí que estamos currando dous temas, basicamente, o sea, sí, currando dous temas, grabando dous temas. Claro. Casi acabados. Faltan aí un par de cousiñas que vamos este mes para subir dous temas máis, porque o que dicía, en plan, certos temas o sea, temas compostos en directo tocamos bastantes, pero a la xente o que escuita en redes, así, eu que non sei a xente, que lle molamos e tal, pero que só haber dous temas, lógicamente acabas Coceste, claro. Sí, é que é importante, é importante. Estamos... a mí fixo moita graza a xente, un inciso moi rápido, Sí, sí. que me dixo, só vos coñezo dúas cancións, tal, vin o concerto e alucinei co resto de cancións, tal, que ben, tal, porque claro, como só coñecías as dúas, pensei que tocarías as dúas, eu. Como vamos facer un concerto? En bucle, non? Con dúas cancións todo o rato. Claro, que íamos tocar esas dos cancións varias veces, tal, como a cover. Pero, a ver, home, me fixo muitísima graza. Xa. Pero non, así estamos grabando dúas, e de feito, imos aproveitar a viaxe que imos facer o día 28, que imos tocar en Vimianzo, con Teima máis con Lóstrejo, e xa ir pola mañá de Mai a rematar de gravar as cancións. É verdade que estás grabando con Mai aí en, como se chama, Cimática, non? É o rollo. En Cimática Studio. Nunca lle estiven ali, tío. O Mai sempre que o vexo de festa, en festivais e movidas así. pero nunca lle estiven ali. Tiña ganas de ir un día por aí. Aparte, joder, que eu tampouco estou tan lonxe. Porque está en Cerceda, eso, non? É un tío genial, sí, en Cerceda, sí. É un tío genial, é unha maravilla traballar con él, porque é todo ouvidos, propón, ten unha paciencia como un santo, é moi do noso rollo, moitísimo, son todo facilidades e mola moito. É un tío que che xera moita confianza ao traballar, está moi ben. O sea, nós pasámoslo moi ben grabando con él, por iso repetimos, que decir, gravamos os dous temas, volvemos agora a gravar dous con él, por iso, porque nos crea un ambiente que a nós, joder, que estamos empezando nisto de gravar cancións e agradecese que sea unha persoa con paciencia, con mimo, sabes? Que non lle importa revisar as cousas, que se che corra unha idea de, ¡buah! E pa diante, sabes? Con esa idea. E iso mola un montón, e Mai é un fenómeno. Por proximidade non vamos. No, por proximidade cero, porque, vaya tirada. Xa. Joder, di, Carlos. Contentos, porque xa o dixemos, en plan de xa montar este grupo, xa por esta experiencia xa nos valeu a pena, porque para nós, en plan, toda esa xente, coñecer a Gon, a Martín, toda a peña de Machina, por imagínate, nós que escutamos Machina desde os 16 anos, para nós traballar con esa xente, tocar con eles, subir a cantar con eles, o sea, para nós xa a couga xa rendeu, para nós xa fixemos. Ha de render máis. É que é increíble. É increíble, o sea, eu sempre lle digo a Carlos, ti imagínate se chegas a dicir o teu Carlos de 16 anos que estarías, sabes, tocando unha canción cos de Machina, tío, ou bueno, tío, con Broa, ou coñecelo, levarte con eles e tal. Buah, que a hostia, o sea, joder, sabes, que dentro do que é Galicia, para nós, buah, que era increíble, sabes, de ter todas as cancións aí en bucle constantemente, que veñan a Redondela a tocar no 2014, nós era aí, a ver, non éramos os nenos, 17 anos tiñamos, estar diante todos cantando todas as cancións a tope na Feira do Jando, buah, foi a hostia, non sei. Que agora esteamos aí, que nos levemos con eles, é que non sei, mola moito. Esas son as cousas que te levas da música, porque ao final non te vas levar pasta, non vas levar tal, pero a min tamén me pasa ás veces cando vas así a un festival tal e dis, hostia, tío, é que despois toca Slipknot, sabes? Como me cago en Dios, sabes? Ou joder, pois coñecín a X fulano. Claro, hostia, eso son cosas que decides vos, que te levas por tal. Mira, eu lembro un bolo con Machina noso, que nos estábamos comezando tamén, o sea, que Machina levan un ferrete de anos aí. Lembro un bolo noso con Machina no Clavi en Lugo, igual fai 8 anos, 9 anos, ben. E non metimos a ni Dios, tío. O sea, era Machina e Arritmia, estábamos, non sei, 15 persoas, 20, como moito, e agora penso e digo, joder, tío, na nosa puta casa, que, bueno, Lugo é un sitio moi fodido, pero é con Machina, tío. Machina por aquel entón era a banda de metal galega. Por aquel entón, bueno, igual non tanto, pero yo creo que por aquel entón era máis grande que Now. Igual un pouco antes, por aí andarían, porque o boom de Now veo un pouco despois. E non metemos a ni Dios. A ni Dios, tío, pasei unha vergonza da hostia por eles, sabes? Porque foi a de me cago en Dios. Depende de ti. Non depende de ti, pero bueno, pero fódeche, sabes? Cando faz de anfitrión e non metes a ni Dios. Pero bueno, é o que hai. Sí, en plan, Machina e grupos así, como vos, bueno, que agora cada vez xa como que se Now e así, e cada vez como se ten máis recoñecemento. Pero
creo que Costou, foron bandas, o sea, ahora xa sí, pero no seu momento non foron bandas recoñecidas como tiñan que ter sido, sabes, por exemplo. No, costou moitísimo. De feito, joder, Nao penso que sí chegou aí a un nivel de recoñecemento de público grande, realmente grande, de meter 1000 persoas un bolo e tal, pero penso que Machina non chegou a ter o reconocemento que merece. Nin de coña. No, o sea, eu non sei se Machina algunha vez fixo un Capitol cheo, sabes? E a min pareceme inviable que un grupo como Machina non petaran máis. Ao final supoño que por temas de traballo de non sei que tal e cual tes que ir afrouxando e a cousa queda a medio camiño. E Nao sei que cara ao final tomaron moi en serio e esas cousas axudan, claro. Cando vas con todo... Claro, esa constancia premias. Sí. Cando vas con todo, cando tal... Pero sí, o de Machina, joder, os que nos mola a caña e os que nos mola a música galega sabemos que é unha referencia absoluta, joder. Agora eu estou moi contento de que montara a proa Gonzalo tamén, porque mira, por lo menos é un tipo que o fai con gusto da hostia, que este facendo outras cousas está guai. Sí, sona que flipas. Sona que flipas, o sea, está guapísimo. Porque vos fixestedes uns bolos con Broa, non? Sí. Como foi eso? Tamén. Moi guai. O sea, se estrenarte o primeiro bolo que das con Broa, sabes? Era o vosso primeiro bolo? O primeiro bolo foi con Broa, sí. Hostia, que guai. Santiago. Sí, foi a hostia. E o segundo foi en Vilanova de Cerveira con Broa e con Machina. Hostias. Foi... Onde dixetes? En Vilanova? Eso non é aquí, é Portugal, eso. Onde é eso? En Portugal, sí. Xa, segundo bolo internacional, xa. Hostia, tío, sí. Xa rolaches máis que a min, Me cago na hostia. Eu non toquei en Portugal na puta vida. Sí. Foi porque a Mos, o batera de Nao, que lle levaba os concertos tal, quería facer isto de bolos así dobletes e tal, e eles tiñan programados, creo que eran 4 bolos ese finde de dar, sabes, 2 nunha noite, e claro, en Portugal había que dar algo de calor antes de comezar, entón falaron connosco para nos dar os concertos do comezo desa batería de bandas. Foi unha experiencia moi guai. Ao principio era como un pouco random, porque dicías, hostia, ir a tocar a 1:30 da mañá, hora española, 12 de Portugal, a Vilanova de Cerveira, que diste, bueno, non nos coñece nin Cristo, non imos levar nin Cristo, que foron 3 persoas de Redondela, logo enterei-me que había unha cuarta polo medio que non coñecíamos, que está guai, joder, agradecémoslle a xente que se moveu por vernos ali, pero había pouca xente, pro frío que ia, e para ser en exteriores, porque o dono está zumbadísimo da cabeza, o sea, tipo, hostia, o aire libre. No hai, dice, chovía que flipas, facía un frío que tal, e xusto escampou de noite, e dixo dono, en camiseta de manga curta, dixo, se ven las estrellas, non hai lluvia, pa fora, veña. E nos, hostia, pero mira que fai un frío que flipas. El, no, tocamos fora. Pero só a mellor fora, joder. Sí, fixemos unha barulleira de carallo, tamén che digo. Pero, tío, moi guai. Que claro, que eu estaba pensando, hostia, Portugal, que longe tal, pero vos sodes medio portugueses. Aí abaixo, joder, estades aí na puta fronteira, xa sodes, non? Sí. Cantos kilómetros tiñades vos a ali? Kilómetros non sei, pero tempo tardamos, que 50 minutos menos. Cagón, tío, tardo eu dende Lugo a Vigo tardo 2 horas e pico, sabes? O sea que nada, ao final tocaste desolado da casa, claro. Pois prácticamente. Pois joder, Broa tiña ganas de que pasen por aquí, de feito, mira, este venres vou ir a ver a Fónica aquí a Filomática na Coruña. E sempre que vou a Filomática a ver un concerto está César de Broa ali. Sempre. O sea, eu penso que os últimos 5 bolos, podeche confirmar xente que está aí no chat, os últimos 5 bolos que fun a Filomática estaba o César ali liando la parda, así que... Hai un grande. Vestido de tutú algunhas veces e tal. Os Broa son dios. Así que a ver, vou non gañar, o venres vou non gañar, Voy a dicir porque penso que César pasa un pouco das redes sociais e tal, pero teño que liar e a ver como lle explico que é isto de Twitch, pero se non traigo aquí a casa, sento aquí ao lado e anda, toma por cu. Acabamos antes. Pues molaba, estaría super guai. César molaba, Mai non creo que che veña, Bueno, todo se andará. Bueno, se comidas unhas cervexas, confiade no meu poder de persuasión. Onte liei un aí a Nuno, a Grande Amore, tío, mandeille un clip. Ai, verdade, mandeille un clip e ya está, punto, xa está, amarrado. Punto, no. Sei que ia a ir igual, pero bueno, así non ten escapatoria. E te vai dar xogo. Sí, tío, un puto grande. Joder, eu toquei unha vez con el. É que encima outro día metínme na canle de Rincón de Daniel aquí en Twitch e estaba el, non?
joder, xusto pasei por ali a saudar e tal, e estaba falando de unha vez que, o sea, falou dunha vez que tocamos xuntos, fai hostia de anos. Eu toquei só con unha guitarra acústica e ele estaba con un grupo que se chamaba Escolma, creo que se chamaban ou algo así. Facían versións de Familia Camaño e tal, pero falou vos igual de fai 7 ou 8 anos, facilmente. E coñecino ali, que nuno daquelas tiña o pelo afro e eu tiña o pelo afro. Tiñamos os dous os pelacos así. E nada, a ver si... Esa vai estar simpática, Que, por certo, a xente aí do chat, a semana que ven, ides flipar. A semana que ven... Top. Vienen cositas. Top. A ver, teño que concretar data e día. En canto teña concretado, conto volo polo Instagram, pero non se pode ir moito máis arriba. Que tal, Mariña? Benvida. Pois a ver, tíos, entón, por onde íamos? Que eu perdón, me poño aquí a falar e vaise má pinza. Entón, tema de bolos, como todos, non? Aí medianamente parados. Temos ese bolo do día 28 con Teima e con Lóstrejo. Onde era eso? Vimianzo. No pub Mejari, creo que sí, non? Sí, Mejari. E logo nada, que estamos grabando cancións, grabando 2 temiñas. Non sei se dicir Carlos ou esperar. Como que, hombre, como que? Canta claro, que che dixo? Qual é o tono? No, do outro. A colaboración. Sí, hostia, sí, perdón. Claro, que mellor momento. Grava de clip, xente, que vai exclusiva aí. Espera, que vos vai ser fijo. Vos poñer Inda que non nos coitedes, vos poñer unha musiquiña ambiente para que fagades aquí a exclusiva, Go. Adelante. En principio, fijo, pero se non sale despois que igual la liamos aquí. Xa estamos en proceso de pechar unha colaboración moi especial para nós, para unhas cancións. Digo non o digo, tamén. Dío, joder. Cantade claro. A ver, aparte é moi sinxelo. Se estades aí a piques de negocialo, gravamos o clip, está en internet, xa ten que facelo, collóns. É o meu truco, ese. A ver, falado está. Xa está de ser. Pasa que a cousa vai lenta porque, bueno... Empeza por J. Dificultades técnicas. Empeza por J. No. Non vai por aí. Casi, o longueiro, o que? Ben tirado. A ver, espera, imos xogar. Chat, imos xogar. Ides facer unha colaboración. Dicídenos... Hai xente que sabe. Os que sabedes cala da boca, por favor, confío en vos. Pero pregunto, é unha colaboración vocal, de voz. Pili pam pim, poñen por aí, hostia. Esa xa está pillada. Ojalá. Antonio, dio Pedro. Mira, vedes o Pedro que ten aí un icono antes do seu nome? Bueno, onte, por un logro de Twitch de meter aquí no sei canta peña, deronme 5 iconos de artista. Eso significa que Pedro é un artista recoñecido por mí e verificado por min. E teño 4 dispoñibles, e non os vou gastar polo de pronto porque os demais ainda non os merecen, pero que Pedro está me axudando moito nestes direitos, así que voulle mandar aquí un aplauso a Pedro, porque é o puto artista number one deste chat. Entón, imos voltar aí. É unha colaboración a voz, non? A ver como adiviña, vou ver se podo verlo no chat. Digo, que creo que se curtou. Era unha colaboración a voz ou a algún instrumento? No, voz. Voz, vale. A ver, dicídenos a inicial, joder, a primeira letra do seu nome. A letra xa, eu creo que sí. Claro, é que é moita pista. Por lo que vimos falando. Cago na puta. Pois dádenos unha pista, senón soltadeo xa, vos mesmos. Non é moi complicado, o sea. Non é moi complicado, dado que hai moitas dificultades para poder realizala. Porque igual está en Ámsterdam. Pode ser que este en Holanda. No. Pode ser que este en Holanda. Soy un perro viejo, Así que aplausos porque non o digo, vale. E vou soltar eu. No, pero a xente do chat eu non sei. Sabe. Veña, decide aí, joder, veña, que solto vos música, decide, dade vos o puto placer, joder. Veña. Koga está grabando unha colaboración con Martín de Machina. ¡Vamos! Aplausos aí no chat, joder. Está grabando. Está por gravar. Quer decir, agora de repente di Martín, pois agora non o gravo. Olvídate, este clip está guardado, está fodido xa. Está fodido.
Está fodido. Pero bueno, facíanos ilusión, o sea, que nos convidaches a esa primeira persoa que nos dá este espazo en directo, que por lo menos sabes darche aí unha pequena, no, De puta madre, de puta madre. Aparte é unha colaboración fodida, tío, porque el estando alá, pois non é sinxelo, claro. Sí, estamos vendo, a ver, el está grabando cousiñas tamén para Machina dende aló, bueno, están vendo para facelo, así que ten material e medios, pero bueno, claro, obviamente non é o mesmo que traballar xuntos nun estudo. Pero bueno, eu creo que pode ser algo moi chuli. Que es que... bueno, que nos fai unha ilusión. Hostia, ¿sabes? O sea, claro que sí, joder, si me decides que sodes fans desde cativos e que agora vos grave un tema, joder. Buah, é a hostia. Moi guapo. E aparte que presta rescatar a artistas dos nosos dos vos que tiveron que deixalo por rollos laborais e demais, porque, joder, se tivéramos un circuito que nos cuidase e que cuidase a xente que tiña talento e tal, ao mellor algún podería seguir vivindo da música, non tería que estar facendo outras cousas. Porque joder, agora vos vedes e vos sabedes, todos sabemos aquí que co tema, por exemplo, das tanchugueiras, pues, todos os medios están volcando e demais, porque o merecen, porque son a hostia, porque o que fixeron importantísimo e tal, pero que aguante eso, que aguante porque hai máis bandas. E que as que veñen por detrás, joder, elas son as putas divas, as putas amas, pero aquí houve xente pois moi relevante que ao mellor por non ter certo pulo de medios ou tal, pois tiveron que deixar as cousas e irse a traballar, pois como o caso de Machina, non? Pero bueno, así é a música, así é a vida. Ou aí tedes ao Pedro, que ten que andar facendo vídeos para comer porque CTR non lle daba, verdad, Pedro? Pero agora tes unha puta icona de artista aquí nesta canle, eres o puto xefe xa. Pois moi guai esa colaboración. Que guai. Sí, e iso para, non sabedes, para cando que vai ser para un disco, un sinxelo? A ver, é que ese é o noso problema, que tema a facer disco vémolo complicado, sobre todo polo monetario, porque non... Nunca se condari. Claro, exactamente. Claro, eleva moito tempo, moito traballo, temas hai para facer un disco, incluso sentido e coherencia entre os temas pode habelo, incluso se busca, pero que gravalo como tal é un esforzo económico que ainda non podemos asumir, entón imos pouquiño a pouco, cos aforros que imos sacando, investindo un pouco, e así, entón, bueno, a ver, non sabemos cando, estamos en proceso maio, xuño, xullo, supoño que se irá masterizando, preparando todo, e logo se damos feito algún videoclip tamén, que, joder, pues, son importantes, son moi importantes. Son o 50%, créedeme, porque sí, eu creo que sí. Porque ti sacas un tema de la hostia sin videoclip, dentro de 3 meses ten 2.000 reproduccións. Sacas un tema peor con videoclip e tes 20.000. É que non ten nada que ver, porque ojalá ter 2.000. A xente consume polos, é un dicir, joder, 200 da igual, as cifras é o de menos, pero a xente consume polos ollos. Eso está claro. Entón a elección que faz dos videoclips e eso e tal, porque joder, vos é que póñome ata melancólico porque o morriñento, porque me vexo reflexado en moitas cosas que estades pasando agora, non? Porque vos, vivindo no tempo no que vivimos, escollestedes o lado absolutamente complexo. Porque agora mesmo, sinxelo, a ver, que ninguén me malentenda, que a mí me gustan todos os estilos e tal, pero sinxelo para facer na túa casa, para con menos medios poder facer algo tal e cual, e métome rollos electrónicos, con trap, con non sei que, unha tarxeta de son de 150 pavos, 4 plugins, e aí tes a Pedro facendo bases para todo María Santísima, verdad, Pedro? Un par de monitores e a correr. No, a ver, digo un pouco de broma, pero eso non é o mesmo que gravar unha batería, que gravar unha guitarra e este tipo de historias. O sea, a ver... Claro, logísticamente outra historia, claro. Gravar a un grupo de rock, cuidado. É outro puto mundo. E se o faz ti mesmo, comecha a puta vida. Digo cheu que nos gravamos todo nós, ao final é unha toleada importante. Entón, joder, eu agradezovos que veñades facendo caña e que pillarades o lado complexo. É que non había outra maneira tampouco. Quero dicir, é o que nos gusta, é o estilo de música, xénero que queremos facer, claro. Hai que resignarse ás dificultades, ten cousas boas e ten cousas malas. Esa é unha das malas, entre comiñas. Tamén che digo, o proceso de gravar en estudo unha banda, eu creo que, non sei, aquí peco de sesgo porque é o que me gusta, pero creo que é moito máis gratificante, non? Ese traballo colectivo, non sei, ese proceso pareceme tamén moi bonito, non? Sí, máis que igual estar ti só grabando, que tamén debe ser entretido, pero, joder, estar con colegas e tal, pois mola. Eu aí non sei que che diga, tío, porque eu... Eso vai en cada persoa. Non por frustrante, pero
A mí molame moito traballar só na miña casa. A música para min é algo no que me teño que meter totalmente. E sempre que gravei nun estudo, que gravei en Abrigueiro, gravei no de Iago Pico, gravei en varios sitios, distintos proxectos e historias. Noto que ao final sempre hai un ambiente de non nos lo acabamos de tomar en serio. Estamos de risas, la cervecita, me fumo un cigarrito, non sei que, tal e cual. E ese tipo de historias que che quitan o momento maxia de estar pechado en ti mesmo e dar o mellor de ti. E sobre todo para un cantante, como non te abstraias totalmente, non o das todo. A min pásame. Probablemente a peña que seña moito máis profesional que a min chega a un estudio, te lo lance e pa su casa, sabes? Entón eu gravo aquí todo nesta habitación que teño aquí. Teño aí un par de monitores, comprei o equipo e gravo todo. Joder, vai currazo, man. Pero porque tamén teño Álvaro na batería que é o que monta todo, Despois el mestura, el produce, foi a de Cristo. Eu gravo as guitarras e as voces aquí, nesta habitación gravei o último disco inteiro. Pero bueno, o que está claro que a experiencia de estudo é importante. Porque normalmente, cando chegas, non sei a vos se vos pasou ou non, pero cando cheguei por primeira vez, igual con 17, 18 anos, e cheguei a un estudo, recordo perfectamente que foi con Arturo Vaquero, en Abrigueiro, que é un produtor de la hostia, de Budiño, e, bueno, a mitad dos discos de folk e de pop que se fixeron aquí nos últimos 20 anos, pasaron polas súas mans. E lembrome perfecto que fun ali con uns colegas a gravar unha carallada, e gravamos, tío, e para min, grabou o batera, para min estaba mallada a batera, sabes? Eu escoitaba a batera ca claqueta e decía, está perfecto. Cando acabo de gravar, dixenlle o batería, de puta madre, quedouche como Dios. E colleu Arturo e dixo, pillei polo menos 59 erros. E aí xa foi a de vale, vamos a coger unha libreta e a aprender. Entón supoño que vos estades tamén aí por ese proceso, de que mai vos, por unha parte vos tratar agua e por outra vos dirá, oye, isto por aquí sí, isto non, non? Estudio eu o experiencia. Sí, que non sei que dicir, xa ando máis rodado. As miñas sí que ando máis rodado, pero niso... Eu notei que somos máis eficientes. É dicir, a primeira vez que fomos gravar, botamos bastante tempo para gravar 2 cancións. A ver, tamén porque son cancións máis complexas. Teñen o seu aquel, porque non temos experiencia e non somos músicos. O sea, non como temos... non sodes músicos, joder. Bueno, eso non temos formación musical. Son cosas absolutamente distintas. Eu tampouco teño formación musical, considérome músico. No, sodes músicos, sodes músicos. Venos un pouco grande a etiqueta. El síndrome del impostor mete de bolo tirade ao basura, sodes músicos. E facedes cancións de música. Sí, sí. A etiqueta que sexa, eso é o que menos nos está, músicos. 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 E non temos experiencia niso de gravar e tal. Entonces, claro, a primeira vez foi, claro, Cristo. Bueno, menos David, o batera, que o batera foi unha salvajada, porque a canción decatámonos o ter que ir gravar, que nos preguntan, que BPM, en que tempo estános? Hostia, claro, que hai que ter un tempo para levar unha claca e tal. E cando fomos vendo o tempo, démonos conta que a canción estaba en 4 tempos diferentes. Ao longo da canción cambia 4 veces, e algúns son cambios moi sutis. É verdade, que facer unha claca automática. Metedes un cambio de tempo nun retrouso aí, sí. Metemos 4 cambios en paradigma e 2 ou 3 en que foi. Por defeito, en que foi hai un retrouso que vai a uns BPMs e outro que vai a outros BPMs diferentes para empastalo co que ven despois. E claro, fixémolo inconscientemente e o poñernos a facelo en estudo... Deste vos conta que era un problema, claro. Claro, pois non, pois o batera, tío, coa claca automática, creo que a primeira fixo ben e fixo unha segunda por pechalo mellor e quedou mallou, tío. O sea, fixo a canción de Paradigma, grabou unha do tirón a primeira vez, a primeira toma. Hostia, que guai. Os machacáramos de carallo, entón. Claro, machacámoslos a Cristo, claro. E ainda así custou-nos moito. E agora, con estes temas, pues como que os levamos moito mellor e tal. Entonces, a experiencia de gravar en estudo sí que che dá. Sí que che dá. Ainda que sea por pouquiño que sexa. Sabes as dinámicas, non sei. Está guai. Dío cabrón do Pedro aí, que Pedro é o de ZR, di, microfonar unha batera es para Alberto e para los viejos. Pedro, un día vente un bolo noso e verás o Cristo que levamos. Nosa batera levámola con triggers. O sea, ti cando Álvaro dá unha hostia na batería, ti estás escoitando a batería real e a veces estás escoitando un son MIDI. Cando gravamos tamén facemos iso. Haberías de ver. Mira, un día estou intentando convencer a Álvaro para un día facer un directo dende... Porque nos ensaiamos en Monterroso e gravamos en Monterroso, porque Álvaro ten ali un estudio de fotografía e de música e tal.
Estou tratando de convencelo para abrir un proxecto ali, despertei, que supoño, algunha destas, e que vexades o que hai debaixo desa canción. Di Pedro, míticos triggers. Sí, a ver, supoño que o faremos. O que pasa que é unha puta locura, esa canción, esa en concreto é unha puta locura, que despois soa simple, porque Álvaro Mibo, eso é outro, hoxe viñemos a falar de vos. Pero bueno, pero eu que sí que vos animo é a que xoguedes co rollo de autoproducirse un poquiño. Non por deixar de dar de comer aos estudios, pero ter unha tarxetiña na túa casa, saberte gravar o básico, sabes, para gravar aí unhas tal, é importante, porque logo chegas ao estudio como máis seguro. Di Pedro, despois abrimos algún beat de ZR e ves a broza, jaja. Oye, pues molaríame moito, Pedro, a mí non me ofrezas movidas así, porque xa, dentro de 15 días, directo con ZR abrindo unha grabación de temas de ZR, sin problema. Xandi, a min recórdame a Linkin Park, o que a Arritmias, sí, dixéronos un pouco eso. Bueno, sí. Bring Me The Horizon ten un rollito así a ratos, Tamén. Non sei. As dúas cousas son referencias absolutas. Eso sí que é verdade. Hostia, deixademe ver ahora, tíos. Porque eu hoxe teño que traballar ás 11. Ya nos podemos quedar aí un anaquiño. Tedes presa, vos? Ninguna. Bueno, estamos justo aquí. E vos, chat, que? Tedes presa? Estudiar, pero bueno. Tes que Estou aquí estudiar? tomando un zumo de pixego. Que estudas ti, Carlos? Con que andas? Sabes? Como? É que a veces cando falas solo se te escoita a última sílaba, ti. E a forestal. Mira, fai unha movida. No Discord creo que tes unha opción que te mute cando non falas. Entón, encéndeche o micro un poquinho máis tarde que empezas a falar. Se a ves, faino, se non pasa nada. Dinos aí, Alberto, eu acabo de chegar por primeira vez a un directo, así que presa pouca. Pois... Alberto. Ese Alberto, que Alberto é? Porque eu coñezo uns cuantos. Coñecémonos, Alberto, porque a min gustame coñecer aquí a xente do chat. Despois ás veces, porque eu despois curioseo quen estivo por aí, cando non coñezo algún fode. É o de Grilo, joder, tío, pois espera, vou cambiar de cámara un segundo, rapaces. Alberto, Grilo, convidados a vir aquí cando vos queirades. Estades convidados. Pois, nada, perdón, hostia, que puxen Antonio. Para, que puxen Antonio. No, tío, eu teño que tirar as miñas putas redes. Que tal, Cristina? Quedade un pouco tamén que eu acabo de chegar. Outro baixista, di o Anxo, sí. Mirade, eu estou bueno pillar como costume. Porque eu agora teño que baixar o ritmo, tío, non podo estar aquí todos os días facendo friki. Entón, quero facer mínimo unha entrevista semanal. Canto aparezca un músico polo chat, cataplum, sabes? Lo cazo. Clip, e o día seguinte lle digo, mira, hai isto, tú verás. Se queres vir, ves, e se non tamén. Hecho que hai. Así que nada, Alberto, con Grilo, cando que irades, Cando que irades. Agora temos igual para un par de meses de entrevistas, pero nada, facemos aí... Eu son como as salas de concerto agora, non teño sitio, tío. Mira, estou vendo o Carlos e a guitarra detrás, que putada que estés con micro ese dos cascos que non se oye moi guai, porque me molaría que tocaras algo, pero non te vou liar. Non te vou liar, que por certo, fai spam aí, tío, porque tes unha conta de Instagram con as covers moi guapas. Pero iso está máis morto que a min. Xa non lle pegas a iso. Bueno, ás veces. Por épocas, pero agora levo xa sen subir nada a mi má. 4 meses ou 5 tranquilamente. Bueno, ahora hai que darlle... Por iso ves alguna cousiña, de vez en cando. Claro. Alguna historia que hai. Vos Gideo, en DK Covers, que está moi guai. Claro, hostia, é que hoxe en día, hoxe pola mañán falaba con Anxo falando de outra historia, das bandas e tal, que joder, tío, hoxe en día o tema das redes sociais, o sea, que xa decir o de hoxe en día con redes sociais é en plan, hostia, hai peña que hai que dicirlle, tío, espabila, O sea, das redes sociais non pode seguir... No, eu paso das redes sociais. Non, tes unha banda, tío. As redes sociais levan 15 anos xa. O sea, non é... No, eu paso. No, é que se pasas despois non chores de que non te van a ver aos concertos. Entón... Importantes, joder. Hostia. Son moi importantes. Claro. É que aparte ti podes dicir... Eu estou en contra das políticas de Facebook, non sei que, vale, e eu tamén. Pero queres que che vayan aos concertos? Usa as redes, tío. É que, claro, que senón, son as regras do xogo. A peña que vides máis por detrás, que sodes máis novos, supoño que tedes un pouco máis normalizado, non? Cartaces físicos xa casi nin... Eso non existe, foi casi xa. Que va. Eso fai moitísimo, fai anos que non facemos un cartaz físico. Tería que ser un rollo moi puntual, igual unha saída dun disco, algo así, pero non tal.
Dinos aí, Alberto, primeiro un disco e agora aquí, xa te cazara por disco. É verdade. Xa vos teño na lista e tal. O que pasa é que teño que ir cadrando datas, tío, porque tamén mola que os grupos vayades vindo cando ao mellor presentades un sinxelo, unha carallada, así escoitamos e damos un pouco de pé, non sei. Iremos vendo. Indo que a Couga aquí, ou por agora o que nos... Bueno, Alberto, se acabas de chegar, imos repetir a exclusiva aí. Gabri, por favor, contalle aí a Alberto o que vai pasar próximamente. Estamos grabando 2 temas con Comai en Cimática Studios. Pois, un deles ten unha colaboración moi importante, moi especial, co vocalista dun dos mellores grupos de metal de a historia deste país, que é Machina. O vocalista é Martín, hai que vendelo ben, non? Martín de Machina. Entón, bueno, que estamos super contentos, Alberto. Non sei se che gusta Machina, igual non che gusta nada, des tipo, vaya mierda de colaboración. Bueno, para nos mola. Sí, Alberto, respeta, Alberto, molalle Machina seguro. Molalle Machina seguro. Sí. Home, sí, se non lle mola Machina, a entrevista de Grilo aquí queda cancelada automáticamente. Machina son top, aí estamos dentro. Se non... Vale, Alberto. Aí estamos, claro, joder. Eu penso que, tío, toda a peña que lle pega a caña en galego lle mola Machina. Di Alberto... Perdón, di Alberto, a vos notase que vos mola a Dios tamén polo estilo que facedes. No, a min de feito dame un asco. Imaginas agora. No, sí, que son, xa dixemos en plan que eso, que para nós son un referente moi grande, e joder, pues obviamente que sempre tes aí cousiñas que se van notando e tal. Gustanos un montón, o sea, de feito creo que a canción que imos sacar con esta colaboración se sae adiante. Ahora Martín di, pues non, home, por chulo, por andar anunciando as cousas hai que falas en privado. Eso está feito. Eso andar no Twitter de Alberto falando. Joder, pois creo que empasta moi ben, tío. O sea, eu creo que, joder, que é unha canción que a súa voz casa ben, queda ben. É dicir, podía ser unha canción que se podría sustituir todas as voces, berradas e limpas, porque el dalle a todo cunha calidade da hostia. Podría facela el completamente enteira e dirías, tío, joder, guai, pega. O sea, eu creo que lle pega ben. É que aparte el ten unha das mellores voces que houve aquí. O sea, isto é un pouco controvertido porque hai moita peña. Eu, por exemplo, son bastante fan de Afonic, non? E sí que, por exemplo, o cantante de Afonic Checho é un tío que a moita xente lle ten amor-odio, sabes? Aí, ou lle mola moito ou non lle mola nada. Pero para min, de metal aquí, uns en castelán e outros en galego, para min son as dúas voces tal. E a decir referencia, pero non é verdade, porque eu non podo chegar a facer esas voces que fan eles, eu fago outra historia. Pero sí, tedes aí unha colaboración espectacular. Pero tamén vos digo unha cousa, despois hai que cantalas no directo, porque eu tamén ás veces me meto en colaboracións e despois digo, hostia, cántalo tú, amigo. Cantar cantámolas. O sea, é un tema que xa estamos facendo en directo, simplemente queríamos gravar e dixemos, joder, se esta parte en vez de gravala eu, grava, non sei, alguén que, sabes, que eu poida facer 6.000 veces mellor. E dixemos, joder, o puto Martín, tío, sería hostia. E nada, xurdiu, gracias a Gon, que me dio aí un pouco, tal, moi guai. Que guapo. Pode ser algo moi chulo. A ver como sae, a ver se gusta despois. E se non gusta non pasa nada, que non se levamos a satisfacción de telo feito. Que eso xa é para nós, criminal. Seguro que sí. Entón, a canción, a letra xa está feita, el simplemente vai coller a vosa letra a cantar ou vai el a escribir? A ver, os últimos contactos que temos, pasamos ya a letra, pasamos o que a idea da liña melódica, e dixo iso, se podía ter liberdade, toda liberdade, modifica o que vexas ti que poida empastar tal, este fragmento concretamente, o que queremos que interpretes tal, pode facer berros limpo que lle sale do carallo, sinceramente. Confiamos moito nel, sabes? Cando xogas con peña así, tes que ceibalos e a tomar por saco. Eu que sei, é que o tema das colaboracións depende, porque ás veces quereslle facer o camiño sinxelo a alguén, non? Entón, daslle o feito. Por exemplo, nós temos unha con Desacato e eso eu fixen todo, mandeillo grabado e o tío cantou o mesmo e por adiante, non? Despois eu canto en galego e xa está. Entón, esa evidentemente, despois cando canteu el deu totalmente o seu rollo, cambiou certas sílabas e quedou espectacular, non? Porque ese tío ten unha voz que flipades. Pero despois, por exemplo, con Rebelión ou con Just Woman, foi a de, toma, aí tes 36 compases, foi o que queiras. Porque, evidentemente, eu non lle ia decir a dos rapeiros
o que tiñan que rapear, sabes? Porque eso penso que xa é outro rollo. Que llevo a decir a Nervo, tío, haz what you wanna choose, sabes? O sea, entón, pois, claro que... A parte de aí matado. Claro. Non teño idea. No, a parte para os rapeiros penso que eso non é negociable. Igual que no rock, igual o que diste, igual lle pasades unha idea a Martiño, igual lle pasades unha idea e el, ou a Martín, non? Bueno, igual lle pasades unha idea e el a pilla e tal, pero un rapeiro que me corrixe aquí Pedro, un rapeiro cando fai unha colabo, nin de coña lle vas dar ti o que vai cantar, non, Pedro? O que? Ou facedes esas movidas? Eu penso que non. Home, no vosso caso, aparte, en catalán, sabes, para Planeta Alerta, pois igual complicado mandarlle a letra feita. Non, bueno, ou sí. Non lle mandamos nada. De feito, hostia, a tía tardaba e tal en mandarnos o rollo e mandábanos mensaxes de vez en cando. Dicía, joder, que quero estar á altura, ainda non cheguei, quero estar á altura. Eso os rappers teñeno moi dentro, porque os do rock ás veces collemos, esta melodía suena bien, venga, pum, pa'lante. Pero os rappers, tío, de verdade, ata que lles queda o corpo a gusto, os de verdade, que a vera de todo. Pero e a tía tardou, e o día que mandou foi a de me cago na puta, hostia, agora teño que cantar isto nos directos, sabes? A verdade que ocurre. Porque o retroso compuxo ela, o de Planeta. No, eso é meu. Vale. Eso, vale. O sea, todo ela o que canta ela é o que fixo ela, o seu verso, despois o retroso sí que é meu. Vale. Pero claro, eu a rapeada que ella lle manda non houbera feito nin de coña, vamos, o sea, que non é o meu estilo tampouco. Eu ás veces dáseme por pasar un pouco aí a soltar algunha rapeadiña, pero nada que ver, tío, esa tía é puro ouro. Outra que temos que liar aquí, teño que mandar outro clip aí. Pero bueno, eso imolo deixar por máis adiante porque senón non me vai dar aquí a historia. Non sei se están os vosos compas aí polo chat ou cal, ou queren saudar ou cagarse en todo, os vosos compañeros de grupo, digo. Porque apostaría que nin iso. Non, pasaron de todo. Non creo. Hostia. De feito, a ver, non poderían, porque ás veces sí que está o baixista por aquí. É que o baixista gañou a Cami onte, creo. Por eso che iba a decir que o baixista gañou unha camiseta e teño ya que enviar e agora non aparece aquí. Claro. De feito estivo simpático porque gañou a camiseta. Despois de gañar a camiseta, aos 5 minutos pon non sei quanto se ha suscrito a tu canal. Hijo de puta, non estaba suscrito antes de gañar a camiseta e ahora sí, non? Pero non, estivo simpático eso. Pois non sei, tíos, non sei se tedes aí algo que queirades contar, porque, claro, tocamos tema concertos, imos a falar dunha última cousa, se queredes. Vos sodes moi de festa cando ides tocar ou sodes de recollervos rápido? Eu son de festa. Ti de festa? Porque Carlos que non recolle nada porque son un puto vago, pero... E ti, Carlos? Eu sempre toco vai collido da man coa festa pa vir. Sí. Somos moi de... Partido, o mellor despois. Claro, é que eso é unha cousa que falaba con Héctor de Batosai, que estivo aquí hai unhas semanas, e lle dicía, ti que prefires nun festival, abrir ou pechar? Porque claro, abrir é unha putada, porque tocas para pouca peña, non? Pero pechar ás 4 da mañán, tío, sabes, que estás en tensión ata as 4 da mañán, tocas de último, e cando acabas de tocar se acabou a fiesta, eu prefiro abrir e despois mamarme como un animal aí. Xa, ou vas medio tajado, tamén. Si, tocar borracho, para mí non o é, fixeno unha vez na miña vida nada máis, e pasei no tan sumamente mal que pensei que ia deixar a música. Non vos lo recomendo, tíos. A ver, hai peña que o leva moi guai. Eu coñezo artistas aquí de primeiro nivel galegos que suben con unha botella de whisky encima. E o Anxo, se está por aí, algún coñece tamén que sube con unha botella de whisky encima. Eu flipo, sabes? Eu se subo con unha botella de whisky, ven o Samur a por min. Pois... A Cuba non, pero con sete cuncas... Me cago en diola, chaval. Hubo concertos que... Sí, non? Home, a ver... Que non tocou sentado porque non había cadeiras. Bueno, a ver... Supoño que ao final tamén é un pouco coller aí ritmo. Dime, Xan, te ha seguido que peor? Hostia, teño as alarmas en castelán? En serio? Joder, tío, son un puto desastre. É que non dou feito a todo.
non dou feito a todo. Mirade, son as 9:30 e agora vou a cear, darme unha ducha e traballar ata 7 da mañá e non dormir unha merda. Isto non é vida, non vos metades na música. Facedeme caso. Adicádevos a outras movidas. O stream tampouco. Isto, mira, levo como afiliado unha semana e mirei no hoxe e gañei 40 euros. Multiplicado por 4 semanas con 160 euros ao mes, me parece a mí que isto non compensa. Así que non... Moi che dá para vivir. Non che dá nin para as cervezas. Por amor ao arte. Así que nada, ti Gabri, adícate aí. Que por certo, Gabri, ti fas movidas de doblaxe, non? Sí, máis ou menos. De forma máis ben amateur, pero sí, porque, bueno, por cousas contractuais non podo facelo profesionalmente, pero sí, máis ou menos. Hostia, pero dáseche guai, porque eu vinche movidas en Instagram que o facías super guai. O sea, gústame. Sí, bueno, sí, ojalá. Pero fixen eso, algúns cursos de dobraxe e tal. De feito, este fin de semana teño un intensivo moi guai con Mike Aguado e xente moi guai. Vai estar Milania Cruz tamén, xente moi guai. E gusta moito, si, a dobraxe, o sea, sí. Pejo un pouco a todo, verdad? Melania é de Lugo, como a mí foi a miña moza 3 anos cando éramos cativos, con 18 anos ou por aí, sí, fomos mozos dende os 17 ata os 19 por aí. Pois é, a hostia, como a actriz, tío, flípame. Sí, sí, joder, somos veciños prácticamente. Pois sí, posible. Sí, gusta moito, está guai. Sí que está guai. Joder, a mí pareceme super fodido, tío, porque unha colega miña de Lugo tamén é a voz de Alexa. De Alexa do cacharro. Cando lle falas a Alexa o cacharro de Amazon, grabou todas as voces que escoitades en castelán é ela. É a voz do irmán de Rick and Morty, da irmá de Rick and Morty e de mogollón de series que vedes por aí e tal. E joder, pareceme a hostia, tío, que ti falas con ela e escoitas unha voz. E cando está doblando, joder, si vale é a mesma voz, pero que é outra persoa totalmente distinta. E esa transformación dende agora é increíble, tío. Bueno, é impostalo, é todo poñerse no papel e interpretar, como a todo, é poñerse no mood, o sea, é practicar, sabes, é imitar moito, é consumir moito, é como na música tamén. Como aprendes a facer as cousas que che gusta, escoitando moito, aprendendo a xente que crees que é boa, imitando hasta que che vai saindo e logo atopar un pouco o teu oco. E se che gusta, pois, máis ou menos, algo sairá, sabes, se Juan non sonas ben, pero bueno, algo vai saindo. Hostia, di Patrick, clip para convidar a voz de Alexa. Pois, tíos, temos que facer, hostia, para as alertas, tío, que seña Alexa, a que me diga, te has suscrito ao canal de... Buah, eso está feito, joder. O que pasa é que agora non a quero liar porque sei que está embarazada e está a piques. pero sí, voulle mandar un WhatsApp e voulle dicir que me grave unhas alertiñas, tío. Está guai. Como se chama, se se pode saber? Sara Iglesias. Sara Iglesias. E está en Madrid. Ela leva moitos anos en Madrid. Ela é de Lugo. E leva en Madrid moitos anos. Sí, joder, grabo a historia esa, grava en tema de doblaxe en pelis, en series e tal, é un mundo tal. E despois tamén canta, sabes? Porque parece que ao final se tes voz para unha cousa tira para outra. Supoño que tamén na doblaxe igual faz animación ou movidas así tamén che piden igual entonar ben e tal. Todo, fixar algunhas probas e sí que che piden cantar algúns, o sea, non é super imprescindible porque é raro que che piden cantar en algún lado, pero sí que é verdad. Sí que hai bastantes actores de dobraxe que cantan, é verdad. Sí, pasa moito e as actrices e os actores tamén. Digo aí, Alexa trae Alexa al canal. Hostia, pero tío, isto é un canal de música. A ver, eu se queredes, si que yo pido, sen fallo ningún, que mande un saúdo, non sei se lle esquecería xa o galego, non, porque leva moitos anos fora, espero que non. Pero pídolle que nos mande un saúdo para a canle, joder, se fai falta pedimoslle que nos fagas as alertas aí. O sea, somos moi amigos, non vai haber problema por iso. Sí. Joder, ao final, tío, empeza a tirar do fío, pim pam pum, non sei que, me lo voy a montar aquí, de puta madre. Ao final vas a montar aquí un late night show generalista, tío, de calquera cousa, vas a acabar falando do tempo, tío. El David Broncano gallego, sí. Que va, tío, a verdade é que non sei cando me vou cansar. Igual un día fecho e non volvo a aparecer por aquí nunca máis. Non o sei. Cosificado, tío, cando vexes que te agobias un pouco, dices, pois hoxe non abro directo, que non pasa nada, sabes? De momento está facendo de puta nai, está molando un montón. Eu a verdade é que ao final, tío, paso a puta vida aquí sentado porque son un friki. Cando non estou traballando estou viciando, sabes? Porque o teño escondido, pero se xiro un pouco por aí, veredes que por aí teño a Play 5, non sei que, eu son un puto viciado. Entón, ao final dame un pouco igual estar aquí de cháchara que estar viciando.
Pouco Claro, máis que ao final ten. é unha conversa entre colegas, entre amigos, tal, Claro, simplemente con xente aí interactuando, mola moito, está moi guai. claro, joder, é que eu sí que me plantexaba, porque, por exemplo, imaginade vos que vides agora e vos digo, por que cantáis en gallego, sabes? E ese tipo de historias que che fan en todas as putas entrevistas de mierda, que eu non digo nada contra o periodista en cuestión, porque probablemente o manden sen informarse. Pois, sabedes a rabia que dá, vai vos pasar, aseguro, a rabia que dá ir a unha entrevista e darte conta que o que te está entrevistando non ten nin puta idea de quen eres, nin de que fas. Eso é lamentable, tío. E iso pasa, A vos pasou, vos polo de pronto. A ver, é normal que nos pase porque non nos conocen nin na casa da nosa nai. Pero me dá en plan, igual, tío, trouxen vos aquí perdín, non perdín, porque eu xa vos coñecía de antes, porque xa vos escoitei antes, porque xa falei con vos antes, pero joder, se non vos coñecera de nada, perdería o tempo en escoitar que hostia vocedes, non vos vou traer aquí sin ter nin idea, Xa. tío. Non? É como cando entrevistas a un escritor e preguntas, bueno, e de que va su libro? É como, home, cabrón, leo o libro antes de entrevistar. Digo eu, ou un Claro. pouquiño, na que sea, pregunta a alguén colera, cabrón, non lle digas, bueno, e de que va su libro? Me lo podes resumir? Hombre, pues Eu No. non me meto co traballador porque ao mellor ao final pois é un tipo que está na redacción e lle din veña, arranca para que tes que entrevistar a Pepito de los Palotes, sabes? Pero joder, tío, as redaccións estas é que as míticas entrevistas dos xornais locais de Progreso, La Voz de Galicia, toda esta movida, sempre a mesma movida, tío, e non que se adoita ser informan. algo moi improvisado, sabes? En plan de, bueno, hoxe toca che facer Guau. tal, en plan, Xa. quen é ese fulano? Nin idea, pois. Nin idea, Se non tío. teñes o libro del e che toca facer a entrevista, pois mala suerte. O que che fan a mítica de que buscan en Google e aparece outro grupo que é de México que se chama como a ti e empezan a contarche historias de no, nacieron en Tegucigalpa en el año... O sea, esas movidas pasan, tío. Esas movidas pasan e, joder, me cago en Dios, tío, estás entrevistando a alguén. O sea, perde un pouco de tempo, senón adícate a outra cousa. Non sei, bueno. Igual eu que son un pouco maniático, pero xa... Sí, A mí, porque eu limbos antes, joder, para que vexades que me documentei, limbos antes unha entrevista no Nós. E é distinto, tío. Eu tamén fixen entrevistas no Nós. E cando ven unha rapaza ou un rapaz do Nós, saben de que vai o rollo, porque ou te escoitaron antes ou se molestan en escoitalo. Entón é cando se ve que hai un pouco de cariño nas cousas. E eu aquí... Ou polo menos Vale, toman de sí, referencia o que lles foches contando na entrevista para logo na edición, en a peza que crean, joder, que se note que prestaron atención, sabes? Efectivamente. Aproveitan esa información para facer algo. Que hai veces que hai moita xente que simplemente colle, copia e pega pregunta e resposta e aí vai, sabes? E non fai ese proceso de edición Tal cual, de tío. embelecer o traballo, tío. E non, nese caso guai, joder. Ainda que, bueno, liámola un pouco nas respostas, pero sí, ben. A ver, pero... El que tiene boca se equivoca. Tampouco eu lin a entrevista non vin que liarades nada. O que Bueno, o de Bruno Mars vai nos perseguir por toda a puta vida. Bueno, No, de cumbia. O de Cumi, é verdad. Bueno, pero tamén hai que botarlle un pouco de chispilla nas... A ver, tampouco é mentira, o sea, Oh, mentira non é verdad. O sea, se eu co disco este de Silk Sonic, cando sacaron estaba que non cagaba. Sí. O Bruno Mars, sí, a ver, é que Bruno Mars quen che vai dicir que é malo, sabes? O sea, é o puto Michael Jackson bueno, non tanto, pero achégase. Sabes? Joder. Non sei se escutaches o grupo este novo que fixo, o Silk Sonic estes. Non. Conscientemente non. Pois Creo que vai, escutache o tema. É increíble. pois teño que buscarlo. Sí, sí, sí. Sí. Di guai, estás resumindo as entrevistas de Broncano, pero non é exactamente o mismo, tío, porque Broncano faino de coña. Broncano faino de coña e usa o humor para eso, pero non é o mesmo eso que unha entrevista seria que ven o tío e non sabe quen eres. Sabes, eso sí que é un rollo moito máis turbio. As Pero- preguntas polo menos son orixinais ou pilla un pouco así a contrapé, bueno, dá máis xogo. Claro, joder, ou As mesmas preguntas. ou directamente te saca do teu rollo e non che pregunta pola música e ponche a facer cualquier gilipollez. Bueno, pero que eso tamén é show, porque tamén imagínate a resistencia, tío, que vaya un escritor e que lle empezan a preguntar, bueno, e en el año no sé qué escribiste el libro tal, e en aquella reflexión, evidentemente eso é show ao final, sabes? E ten que facer un pouco de tal. E penso que aquí pasaría o mesmo se nos puxéramos aquí coas míticas preguntas estándar, ahora mismo aquí non habería 30 persoas. Nos mandarían a tomar polo cu os tres fai media hora, fijo. Mira, eu aprendín moito diso con Bituco de Ruxe. Bituco, non sei se vos lembrades ou vos pillou moi cativos, pero Bituco tiña un programa que se chamaba Planeta Furancho na CRTVG. Na Radio Galega, da música, sí. Eu fun moitas veces, de feito un día igual rescato un anaco, tío. Fai a hostia, eu era un crío, fixemos un especial de fin de ano, Bituco e eu, tío.
Sí, sí. Foi Tal experiencia. que estivo guai. É que mira, está aí o Anxo, pódeche contar como foi a última entrevista que fixen con Bituco, que a fixen para a radio e para o Faro de Vigo, e estaba o Anxo, porque fun a Santiago, quedamos nun bar, nunha terraza dun bar, díxome, imos falar, tirou ali a grabadora e puxémonos a falar da puta vida os dous. E con iso fixo unha entrevista que te cagas, tío. En eso é un artista, porque sabe, sí, vale, tírache, pregúntache polo disco, non sei que, tal e cual, fai que ti ao final fales da banda, pero de outro xeito, tío. E iso agradecese. E eu non que non Claro, tío, claro. E eu non vou chegar a eso nunca, pero mólame ese ambiente de, joder, imos a falar das nosas cousas e tal. E a mellor agora estades vos pensando, vaya puta mierda de entrevista. Pode ser tamén, pode ser. Pero isto non é unha entrevista. No, que va para nada. Estou, hostia, cómodo, en plan. Un pouco de rollo charla, Claro, tío, claro. Eso é guapo. Non estás aí tenso, nin medindo todo o que estás dicindo, sabes? No, Mola moito máis iso, soltarte. É que aparte ninguén aguantaría unha entrevista. Eu teño tido a ZR, creo que o Pedro pregunta a última vez que veu, non sei se estiveron 3 horas aquí. Ti pensas que nunha entrevista estándar che está un tío 3 horas? Porque te manda a tomar... Non estou eu, o sea, nin eu, nin a xente, nin eles, é normal. Entón, tens que cambiar aí un pouco tal. Mirade, imos ir despedindo, porque eu teño xa que ir a tal, pero eu teño aquí unha plataforma para comprometer a peña. Entón, se queredes colaboracións, se queredes tocar nunha sala, tal, mandades aquí un clip, mirades a cámara e dicides, sala tal, queremos tocar aí e se non, te rajamos. E despois mañán etiquetamos en internet e toma por culo, sen problema ningún. Así que aproveitado vos un minuto se queredes aí para comprometer a quen queirades. E se non, facede spam ou que queirades. A ver, Carlos, que hicimos? Simplemente... Que escoitedes a couga. Imos poñer o link aí. Iso, disfruten da nosa fora. E que vayan os bolos. Eso, e dos bolos, Apoyen porque... as bandas de rock e de metal tamén. Creo que Iso. nos apoya aquí. É que nós en directo, pois, tocamos con moita ilusión e moito cariño, de verdad. Que o damos todo, o sea, como todos os grupos, pero de verdad, dámolo moi fuerte. Porque como non vivimos disto, sabes? No, e aparte vese vos a ilusión, tío, e eso mola moito. Sí, sí. En canto ao tema do rock e do metal e tal, a ver, non estamos no noso momento. Eso é así. Agora mesmo ti si queres ter centos de miles de reproduccións, bueno, hai bandas de rock e de metal que si que o fan, pero bueno, non é o noso momento, pero as modas son cíclicas, tío. As modas van, volven e tal. E xa pillará. E se non, pois hai que ir co que a un lle mola e pista. De logo. E xa está, e se no futuro che apetece meter electrónicas e rapeos e non sei que para modernizar un pouco como fixemos nós, falo. E se non che apetece, sigues co teu. E xa está, punto. Porque aquí facer unha aposta de me voy a hacer famoso é tirala ao río. Vai ben imposible. Con 15 anos, con 16 está ben. Xa, claro. Soñar, sí, sempre está bonito. Todo que comes un pouco de merda xa... Mira, estános dicindo Boa 16 que aquí un rapaz asturiano que chegou aquí creo que chegou aquí a Canle pola nosa colaboración con Desacat, daquela nos empezou a seguir, que lle poñades as redes aí para empezar a seguirvos. Así que... Telo fácil. Telo moi fácil, só temos Instagram @somosacouga. Non sei se con barra baixa polo medio, non me acordo. Joder. Temos que contratar a un community aquí, como que non sabes como... Sí, no, xa xestiono moito. No, xa me chega o traballo, xa non quero máis. Somos barra baja. Por certo, o Carlos non apareceu. Mirade, unha cousiña, por favor, chat. Quero facer aquí unha pequena foto, unha captura no móvil. Empezade a poñer cousas fascista no chat, por favor. Que llemos mandar unha foto. Poñede cousas fascista, facha, cousas te vamos a matar, puta España, todo o que queirades. Veña, va, chat, vamos. Sabes o que podes facer, Alberto? Dime. Darlle aos teus veciños. Non me fales dos meus veciños, tío. Non me fales dos meus veciños porque eso é un rollo que, en fin, algún día que monten unha festa facha vou abrir directo e vou vos gravar co móvil. Mira, a peña quero Carlos, que non poñen aí, están falando entre eles e non poñen nada de que é un fascista. Pois, que estades falando de Antonio? Moito vos mola Antonio, cabróns. Mira, vou poñer a foto de Antonio outra vez. Vou poñer a foto de Antonio porque
porque é importante que saibades isto. Antonio es Madero, non vou facer alarmas de Antonio, joder. E a persoa que me dixo que Antonio era Madero está no chat, e non vou dicir quen é se non o quere dicir. Xo quere dicir que o diga agora, pero Antonio Madero, que lle den polo cu. Espera que Antonio é meu primo, segundo. Antonio teu primo? Estás me vacilando? Estás de coña, non? Sí, estou tú vacilando, claro. Mira, tío, mira, non me fagas esta puta movida, non me fagas esta puta movida, porque ti non sabes o que me pasou nun directo aí nada, sabes? Estábamos aquí. Esta vouche a contar. Sí que o sei, sí que o vi. ¿no? Hostia, o Danai, sí. Estábamos aquí vendo un vídeo de aquí da ría e escoitase unha tía, non sei que dixen, vaya puta borracha nena esta. E colle un Antón, ponme un Antón que me pon e me dice, é miña nai, e non bebe. Hostia. Sí que era súa nai, porque o vídeo grabou no rapaz e despois falou má nai tamén por Instagram. E foi, ai, la puta vida. Acabasme de deixar a cadros, acabasme de deixar a cadros. Dice Diego Reico, vai ser meme interno. Si, eu podedes facer os memes que vos haga dos huevos, pero eu a Antonio teño vetado aquí. Me alegro moito de que este fora de Galegovisión. Por certo, vos seguides en Galegovisión? Espérade. Sí. Vamos a fundir a bala. Hostia. É verdad, facemos campaña, aproveitamos ese momento de promoción. Espera. Está moi ben. Este clip la liastis, porque igual que vos dixen que Melania era a miña veciña, Violeta foi a miña veciña toda a vida, e o primeiro local de ensaio que tivemos os dous foi xuntos. Os primeiros grupos que tivemos foi xuntos. No mesmo local de ensaio. Alberto, ti coñeces o 85% do padrón de Galicia? Sí. É que Violeta vivía literalmente a 50 metros da miña casa. Patrick está aí tamén, tivo un grupo, Patrick está aquí no chat, que está no salón que está aquí debaixo, tivo un grupo con ela. Maci, o baixista da Arritmia, tivo un grupo con Bio. Chamábanse Keep Going, e eran Maci ao baixo, Violeta de Bala a batería, Patria teclado, un colega que se chama Fabio a voz e outro colega que se chama Fazans, que é o irmán de Anxos Fazans, non sei se a coñecedes, a guitarra tamén. Tíos, a ver, eu cando monto unha canle de Twitch porque teño documentación, joder. Non, está vexo xa. Si, di Alberto aí, despois ves a Pontevedra e tivo como 50 grupos, a cada cal era mellor que o anterior, é verdade. É que Bio é unha tía que era a pura consistencia. Eu coñezo dende que ten 16, 17 anos. Nunca vin unha persoa tan cabezona cun instrumento. Pum, todos os días, outro grupo, máis temas, pum, todo o día. A batería. Guitarra ou batería? Batería. Era pura consistencia, tío, era unha obsesión coa música, era unha puta obsesión. Aí está. Ás veces o esforzo. Ás veces o esforzo e tal. Tiaxo, Alberto como un concelleiro de festas, coñece a todo o mundo. Non son un concelleiro de festas, Anxo, pero festas chupei un par delas, entón fanse amizades. Pouco se di, pero Bala, creo que dos poucos grupos que estivo na Gran Manzana, o sea, exposto na Gran Manzana, iso xa primeiro co cartel, pero acórdame de que como se liou cando conseguiu Nati Peluso e todo o mundo, buah, Nati Peluso na Gran Manzana, literalmente, Bala, un mes antes, na mesma puta rúa, estivo co seu cartaz de Spotify. Con a lista de Equal de Spotify, sí. Que hostia, tío. Sí, hostia. Hostia, tío, que un grupo de aí do lado, tío. Sí. Non sei. É un orgullo patrio, case. Claro. É que ás veces non somos conscientes do que temos aquí ao lado. Joder, é que xusto falei con ela a semana pasada porque mandei un WhatsApp, porque levamos tempos en vernos, anos quizáis, eu penso que anos. Mandei un WhatsApp porque vimos coincidir no Nicra Rock en Negreira, mercado de entradas, capullos. En Negreira este verano. Cae a 15 de xullo, creo que sí. É que hostia, pues igual pois valen 6 pavos as entradas e va a Arritmia e tal, o sea, 6 pavos eu penso que está guai. E falei con ela, joder, mandei unha mensaxe e lle dixen, joder, tía, por fin que fai, mira que tocamos os dous, e facía a hostia que non compartíamos un evento con calquera banda. Xa me dixo, veña, pillada habitacións que ese día Negreira se quema, o sea que ese día vai estar guapo. Fuego. Qué guai, tío. Así que nada, as bateritas del abuelo aquí. O sea, que imos perder, non, no Galegovisión contra Bala. No. La conga las va a fundir la conga. Eu aí non vou intentar non influir, porque despois esta xente queixaseme mogollón de que inflúa as votacións e que non sei que, tío. Dime aí, puxéronlles Bala a Bad Religion na Resistencia onte, joder, pues flipas.
Flipas, o sea, mira o nivel. E que elas foron a Resistencia. Verdad, que Bad Religion toca este fin de Santiago. Sí, con Desacato, con... Sí, Confuse, Sí. Suicidal Tendencies. Buah, cuidado, Eu digo unha cousa, vin a Bad Religion no Resu e para min foi unha baixonada da hostia. A ver, teño que recoñecer que foi un venres, eu chegaba de traballar, iba reventado, e foi a primeira, cheguei ali e estaba Bad Religion tocando, sabes, que xa é como pum, hostia na cara. Non me acabou de convencer, Non me acabou de convencer, non pero me mola moito. eu tampouco fun nunca dese estilo, tampouco, pero tampouco. pero bueno. Di Patria e dixeron, agora estou asustado de dúas chicas que fan rock en España. Ja, ja, ja. Hostia, que meten boas hostias, vale, meten boas hostias. Sí, sí. E di Diego Rei que vou ir por escoitar a Desacato máis que nada. Hostia, pois ir a un bolo de Bad Religion a ver a Desacato é curioso, pero eu posiblemente faría o mesmo. E que me maten logo xa, se queren. Bueno, tíos, pois nada, imos ir despedindo porque eu terei que ir a tal. Digo vos unha cousa, estades convidados aquí cando que irades, cando saquedes o tema con Machine, cando saquedes outro tema, cando saquedes un disco que vos pete, vos avisade e montamos algo aquí, inda que sexa de improvisado, porque eu hai veces que estou aquí só cos miñas caralladas, e se estades aí polo chat e un día vos apetece, oye, pues vamos contarlle aquí a este calquera historia, metedes vos no Discord, xa tedes o meu Discord e por adiante, está vos a casa. Estás encantados. Joder, pues moitísimas grazas, Alberto. Así que mandadelle aí aplausos no chat. Agora sí, o de Carlos Fascista non, pero aplausos no chat para esta peña sí. E vou poñer un este audio tamén. Di Carlos, sí. O da porra da NBA. Podo chegar un aí eu. Sí, claro. Sí. Porque agora está moi avanzada a cousa, pero... A ver, imos abrir o bracket da NBA, espera. É que de feito a vosa xa está que meteran a Milwaukee, creo. É verdade que fixemos aí unha con EZR. Hostia, tío, é que estou jodido. Esta semana ao traballar de noite estou morto. Teño o League Pass, eu vexo moita NBA e esta semana estou fora. Estou fora totalmente. Espera un segundo, que quero ver como está iso. A ver se podo ver aquí. Vale. Voume spoilear os resultados. Perdíme a túa porra. Que me vas dicir aos finalistas ou que me vas dicir? A ver... Playoffs... Hostia, tío, por que non atopo un puto bracket da NBA xeitoso? NBA... Sí. Que non entendo de NBA, chicos. Ponen no chat. No, bueno, sempre... aquí o temos. Espera de que comparto un segundiño. Non ides a ir en pantalla, pero ides ver o bracket. Eso sí. Vale. A ver, Carlos, canta claro. Esto vai quedar grabado, Sacamos aí un clip despois. Esta serie, dale as Golden State. E Golden, sen dúbida. Pero que gana Warriors, dis? Hostia. Boa, solo che escoito, mira, fala primeiro e despois dis a cousa, porque solo se che escoita o último que dis. Escoitaseme. Sí, pero fala de seguido. Vale. Golden ¿Sí? elimina a Dallas. Sí? Meu corazón dice Boston, porque eu son dos Celtics. Vale. Pero eu creo que Miami este ano vai gañar o anillo. Xa lle vai todo ano. O sea, que vai ser a final Golden State contra Miami e vai a gañar Miami, non? Bueno, sí. Anotamos aí. Eu, se che digo a verdade, quero que Curry gañe outro anel máis. A verdade, Klay Thompson e tal. Xa, a peña odia a Curry, mogollón. Esta discusión, vou volver a poñer as cámaras, esta discusión sempre que coincido con Rebelión do Inframundo nun puto backstage, o Nervo e eu acabamos as hostias, porque ele é Team LeBron e eu son Team Curry. Pero bueno, é así. Sí, é así. Perdón por este inciso, Gabri, perdón, estamos aí fregando as nosas cousas. Se queres, Carlos, un día facemos un directo falando de básquet. Eu encantado. Eu tamén cos... Miami, no sé qué. Con los Miami Lakers, ¿no? Eso, los Miami Lakers. Imos ler Cristiano Ronaldo. Imos ler aquí os últimos comentarios do chat, porque o de Bad Religion me parece que me están funando aquí, a ver. Que din por aquí, Suicida xa non son Suicida, Bad Religion ainda manteñen as mesmas originais, vale. Iso sí, pero o directazo do Resu 2017 con moi bo setlist. Ves, pois a min ese directo, Mauro, tío, non me molou moito. Que aí tedes tamén a Mauro de Deleiva. Mauro, xa te dixen por privado, pero tedes que vir tamén, Aquí enganchamos a todo Dios. E dinos Dindomfer, 4-1 Warriors, 4-2 Heat. Gana Warriors a final. Lo compro. Pero vai estar reñidete. Joder, mira,
igual ya risco, igual, se chegan ao sétimo partido na final, igual ya risco, bueno, que se o mito aquí, en Eurovisión o que fixen foi voltear a pantalla, sabes, para que non me caera baneo, pero igual é un pouco chulo. Non sei, esas cousas son jodidas. Sí, igual sí. Sí, o que pasa é que son jodidas pa peña que teñen moito público. Aquí ao final podes ter como moito 50, 60, tampouco se che tal. Bueno, peña, que me vou a comer e a duchar. Aplauso grandísimo aí para Kogan. Moitísimas grazas por vir, tíos. Estades convidades cando vos pete. A ti. Moitas grazas por convidarnos, tío. Foi super guai, foi super distendido. E nada, pues, eso, que moitas grazas a xente que está no chat, pues que grazas por acompañarnos esta tarde, pues, pero esperamos que fose entretido. E nada, que escoitedes moita música en galego, que escoitedes moito metal, hardcore, rock en galego, sobre todo. E se entre esas cancións que escoitedes están as da Couga, pues sería xa a puta hostia. E nada, as salas e festis que estamos dispoñebles para contratacións, Ai, hostia. Chamádenos e a fuego. Aí, unha cousa rapidísima. En 10 segundos, pedido voto para Galegovisión porque ides ter ventaxa, porque estades aquí. Gabri, que te hablas, tú hablas mejor. Se queres apostar por un grupo novo, se queres apostar por un grupo en galego, se queres apostar pola nova sonoridade do metal en galego, vota a Couga. Aplausos e nos vamos. Grazas, peña. Mañán xa vos contarei que ven pa semana que ven porque vai ser a hostia. Bicos grandes e ata a próxima. Grazas, rapaces. Grazas. Chao, chao. Chao.